xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa moi especial por moitas cousas. Unha, porque temos aquí o noso convidado presencialmente, o señor Filloas, que tal, como estamos? Moi ben, Dani, moitas grazas a todos por ver. Segundo, porque non estamos no lugar habitual onde fago as conversas, ninguna das, nin as presenciales no meu cuarto, meu estudio, nin no segundo estudio, que é outro salón que temos, estamos noutro lugar completamente distinto. E a terceira, porque o sea, é como a miña casa esta, pero realmente ahora mismo acabas de converter na casa do Filloas. Sí, en plan, eu teño todo o lixo que me sobra na miña casa e Dani, cabe aquí, e Dani, a tope, claro. Pero sí, está un pouco cargado todo, sí. E cuarto, non por lo menos importante, porque estamos presentando discos, estamos presentando traballo, hai musiquiña. Vimos a traballar, é verdad. Vimos a traballar, pero a falar o que sexa e joder, que guai. Non sei, levamos tempo con a idea desta conversa e... Sí, la verdad que levamos tempo con esto atrás, non sei, eu ao longo xa destos anos, joder, es que logo temos que falar como da primeira conversa que tivemos, que para min choveu moitísimo, pasaron mil cousas en medio, pero algo de vir aquí ao rincón é especial. Tamén é non unha entrevista, é falar cun colega e, dios, eso se nota perdese, cos outros rollos de prensa ou redes sociais e tal, e para min era especial vir hoxe aquí contigo e falar largo tendido do disco, para min é especial, xa sabes. Claro, estás ti, pero... Hai un espazo aquí. Hai un espacio aí. Entonces, un aplauso para Paula, que viu con nós a falar do disco. Disfrazada de... Que levas encima, Paula? Harvey. Son o teu collo rosa. Pero... Mira, mesma cor. Sabes que nós co tema de Harvey xa paramos, en plan, non... Falámoslo antes. Pero... Eu esperaba ter unha despedida, sabes? O que está sentindo Paula, sente todo o mundo cando falo de que a vaina de Harvey se rematou, sabes? No, ahora mismo eu estou flipando porque eu non, o sea, se me dixeches algunha vez, eu non me lembraba, se me dixeches que Harvey se acababa. É unha cousa que vimos dicindo nos directos de o fin dunha era, cambio de etapa, pero eu resístome a deixar ir este disfraz porque eu pasei moito calor neste disfraz nos directos, entón como, non, isto sigue. Así que nada, se me permite. Pero de verdad, se acaba Harvey. O sea, No, vamos a empezar a conversa cunha noticia de pena de que se acaba Harvey. O sea, acábase, polo menos, ata onde eu sei, a vaina de Paula se pon o disfraz de collo rosa xigante. E te digo unha cousa, nin está tan cerca de ser confirmado porque teño dito, de en plan, deixo de tocar esa canción e a xente dice, vale, me la suda, fillos. Deixamos de facer o do coello e a peña, non te volvo a ver en directo nunca máis. Eres un opresor. Claro, é que... Pero tamén hai que deixar ir as cousas, o sea, como isto foi precioso, foi o meu inicio en Fillos foi así, agora se teño que disfrazarme de coello, pois deixar de disfrazarme de coello. Outro disfraz temos que confirmalo, pero o coello acepto que pero, se vaya. Pero igual tedes que darlle unha despedida por todo alto nunha ocasión especial ou de alguna maneira que non sexa simplemente agora aquí xa nos concertos, non se acaba, non. Temos que gravar un nos comprometimos a eso, nos comprometemos a que non vai ser algo así aquí no cutre, pero farase unha despedida con todos os honores. Todos os grupos normalmente fan despedida de disco, despedida de etapa, despedida porque paramos durante un tempo. E vos ides facer un concerto especial. Eu estou aquí dicindo un concerto especial de despedida de Harvey. No, despedida de un disfraz do chino, sabes? Un mono que me queda xigante, pero sí, porque, bueno, a xente non esperes tampouco a conversa totalmente ordenada, o sea, vamos a falar dos discos, vamos a falar das cancións, vamos a falar de directos, vamos a falar de historia, pero non esperes tampouco unha conversa absolutamente ordenada. Como foi cando decidichedes que Harvey iba a aparecer nos concertos e se realmente no primeiro momento dos disfraces, as primeiras veces, pensachedes que se iba a quedar como no tempo ou era algo por facer un par de coñas e pa día? Eso está guai porque hai dúas eso está moi guai, que conte Paula. Sí, isto é cando alá por 2023 cando Filloas me contactou en plan de oye, mira, necesito unha persoa que me apoie nos directos, sei que ti tocas guitarra, teclados, tal, pode ser ti? Eu dixen, sí, pa'lante, tal. Eu apenas coñecía a súa música, o sea, nos ensaiamos nos mesmos locais e foi como, sí, caime ben, a tope, pero, claro, pasou unhas cancións do segundo disco antes de que saíran, entón eu vin na portada ese collo rosa xigante con poniquiño de Filloas e yo, buah. E dixenlle nunha mensaxe, mira, eu só teño un requisito que é que, o sea, poder disfrazarme dese collo rosa e di, teño disfraz, vai se quedar grande,
pero teño disfraz de Scott, e eu, entón, xa está, estou dentro. Sí, a mí fixo demasiada gracia que foi como o que pediu, sabes, e era como, non sei, era unha cousa igual era interna tal, pero en 2-3 conceptos chegáramos a usar Javi, o rapaz que tocaba comigo antes, xa puñas atrás e dixen, bueno, isto é facilísimo contratar a Paula, vamos. No, pero, o sea, é maravilloso porque o mismo, volvendo aos grupos que se despiden para outras cousas, a xente cando contrata a alguén chama e, oye, como vai o tema de cartos, canto temos que pagar entre medias, como vai o tema de non sei que, no. Hai un disfraz de Harvey, sí. Creo que... Eu vin un coello rosa na portada, eu quero ser ese coello Literal. rosa. Senón non contes conmigo. Eu creo que antes de saber en cales eran os acordes de Harvey, me preguntou antes polo disfraz. E foi como, bueno, claro, está ben. Vai encaixar ben no proxecto. Claro, é que, o sea, dicía ela, non escoitar a súa música moito, non o tiña moi controlado. E, sin embargo, sen ter escoitado a túa música, sen ter estado contigo o tempo de entender o que era Filloas, o entendeu, pero No, total. a primeira. O destino. O centro Xove fixo aí esta de destino de xuntar bandas e... Total. É que está guapo porque, joder, viñeche desos dos pola Canle, ti cando non estaba ela todavía no proxecto, ti viñeches posterior, pero para falar da túa carreira en solitario de Paula Ferraz e, bueno, falamos un poquinho de outras cousas tamén. Ahora estáis os dous xuntos e a min é algo que tamén, o sea, me fai moi ilusión terte aquí, ahora que xa sabemos que está Paula tamén con nós, fai moi ilusión tervos os dous, porque agora eu creo que todos os que coñecemos Filloas dende o principio, ou case dende o principio cando te coñecín eu creo que agora non contemplamos, isto non é para nada peloteo, o proxecto sin estar os dous xuntos, creo que agora mesmo sodes a parella perfecta. Total, eu teño como moito... É bonito. Vou intentar non emocionar. É que, como empezamos a... Tamén aquí. Eu quero remontarme moito a primeira conversa e intentaré non emocionarme porque vai ser todo moi bonito. O sea, básicamente creo que noto... Joder, Filloas o disco homónimo, se non me equivoco, creo que está marcado como 2022, como disco homónimo, pero eu empecé a facer música en xaneiro de 2021, o sea, ahora van a facer 4 anos exactos, non é unha cousa así? Sí, 4. Entón é como, para min todo empezou a pasar moi deprisa, en plan, era un rapaz que facía música na súa casa, todo tal, e de repente, ese rollo de, parece que o sitio desto é os directos, que eu non concebí Filloas para un proxecto en directo. Entón foi cando buscar esa figura como Paula, tal, es como, de repente, todo mazo rápido. Eu que diste, desa primeira conversa de eu falándoche das fumadas que eu facía para o videoclip, se falaba cun colega de como producíamos, que era primeiro... Claro, é que a túa primeira conversa é co segundo disco XD sacado ou non? É unha cosa que non sei. Foi antes. Foi antes porque cando sacamos o disco, ti me presentaches a Dani, rollo de eu xa fixera unha entrevista. Pois ese, o primeiro disco que eu fago nun estudo como tal. Entón é como, todo vai moi rápido, son todo como... niveles que eu superando se isto fora un video show e non sei, para mí é moi loco e foi publicada para ser exacto o 9 de xaneiro do 23. Fixo xa 2 anos. Pois é antes, non? O segundo disco que non é de 2023. Pero foi despois. Foi despois de xaneiro, xa cho digo eu. Sí, foi despois de xaneiro. Que locura. Claro, sí. Foi en maio, creo que sí, que foi maio. Claro, e se me fai como moi raro facer unha retrospectiva de decir de nun proxecto que estaba feito para facer música na miña habitación, ahora é inconcebible sen Paula. Pois claro que é, pero, hostia, creceu moito en anos e a mí se me pasa todo demasiado rápido, non sou capaz como de... Pero mola, non? Eu sempre, cando veño por aquí proxectos e todos contan que a súa idea pois era ser 2 e acaban sendo 3, ou que querían facer unha cousa e ao final acaban facendo outra moi distinta, que foi todo moi natural. O sea, o que diste, non estaba buscado para ser en directo, non estabas pensando en Paula nin como estás facendo agora, ese máis de por coñecervos, virvos aí no centro Xove, coincidir, falar un pouco, non sei que, de repente o que foi, vete a tocar comigo, ven un pouquiño, vamos tal, e agora estamos neste punto, e máis alá de como funcione do futuro do que pase, a min, sendo unha persona moi romántica neste aspecto, creo que xa vos gañachedes, polo menos, a vosa relación. Sí. O sea, poñéndeme un pouco moñas agora, creo que gañache No, hai nada máis que dicir que eso. Literalmente, ademais, ao principio nos marcábamos as distancias do estilo de, bueno, isto é unha relación profesional. Non nos inmiscuábamos moito e logo nos quixemos moito. E despois recordo un día que foi como, non, nós somos compañeros de traballo e despois amigos, el mirou en plan de, como
mesmo que antes compañeiros que amigos, en plan, vale, xa foi Sí, esa sí. barreira. Xa non hai barreira, xa. No, pero Sí. facendo esa vista para atrás, eu recordo cando empecé a decir, pois mira, estou facendo música con un chaval que é un proxecto de hiperpop que eu nunca escoitara na miña vida, de repente teño maquinitas delante de mí que teño que tocar botóns, o sea, eu viña de piano clásico e despois de guitarra acústica, non me saíra diso. Entón, de repente, está facendo tanta cousa nova, a xente, pero é isto? E eu, estou pasando super ben, é super divertido. Mantivemos iso, sabes, cambiando os directos, cambiando tal, pero é como, joder, mirar para ese momento de, oye, queres vir para o proxecto? E foi como, venga. Ninguén me ia, non me ia imaginar o que pasaría despois, que é o que dixe, bastante rápido, realmente eu penso de 2 anos. Sí, sí. É que pasaron moitas cousas en canto ao vosso proxecto, moitos escenarios conquistados xa, moitas cousiñas feitas e, joder, sí que é verdad que eu estaba, dicías ti ahora de canto tempo tal e, hostia, é que tamén, a mí tamén me pasaron moitas cousas, moita evolución da canle, moito cambio en moitas cousas. De feito eu, daquelas, non contemplaba facer conversas presenciales. E agora non fago máis porque o meu equipo técnico é un pouco limitado e non me dá tampouco a vida para poder que moita xente vi desde lonxe ou desplazarme a sitios, pero tamén que ser un pouquiño honesto, non tanto como o vosso proxecto, pero joder, pasaron moitas cousas e joder, hostia. Que todo pasa demasiado longe, o sea, demasiado rápido, non sei. Es de abuelo esto, non sei, son as redes sociais, non sei o que é. Estamos sendo tres abuelos pero sí, joder, que eu hoxe vai ser como moñas tras moñas. Unha cousa do que sacamos peito de 2024 por Festival da Luz, vale? Pois ti nos biches en Festival da Luz cando tocamos primeiro no escenario de Estudos Más, de non sei que tal, e como Dios, eso aí hai nada. E tamén naquele momento xa tiña a sensación de que levaba contigo toda a vida, pero non. Cantos concertos foron? O sea, cando tocaches esa primeira vez no Festival de la Luz, canto levabades tocando xuntos? Iso foi o sea, era en agosto o Festival da Luz. Sí. Sonar, algún máis en... que non... Es que para mí, ahora te diré que levamos un ano tocando con él, e me dirá ela que non. No, o sea, foi presentación do segundo disco que es de... Foi a presentación, creo que fomos a Vigo en algún momento, ou Coruña, o sea... En unha sala, pode ser. Algunha sala máis, pero non houve moito máis ese ano. O sea, o ano forte de concertos foi a partir de aí, o sea, do Festival da Luz. É que eu me estaba lembrando dese día e aí xa se vos vía bastante conectados, que decir... Ese día foi, o sea, acabado ese bolo, mirámonos e foi o mellor bolo que dimos ata a data, porque había unha columna no medio que tiña aí a plaquiña de Estudos Más delante, e claro, nos chegamos ao espazo, foi como, hai unha columna no medio, como decepcionados, e de repente empezamos a facer o tolo, en plan, dando voltas a columna, mirándonos nos contos, xogando pilla casi, e foi chulísimo. Pues somos imbéciles. E que ademais había xentiña, o sea, se acercou xente, porque eu a min ese escenario, para min é dos favoritos do Festival de la Luz, polo que se xera, é como é pequechiño, é moi random porque eu vin ali varios proxectos totalmente distintos e como realmente ningún pega que toque aquí, o sea, porque o que pensaxe de vos é como vas a salir e ides facer que aquí alguén suba a tocar en moitos casos para gañar o concurso de Estudios Más, non sei que, e é como, de verdade ides a facer isto a xente, e despois sona bastante ben para ter a problemática de ter os outros escenarios ao lado, se escota moi guai, se fai como moi íntimo todo, sen estar tapado, faise como se fose unha sala, e queda moi ben, queda bastante curioso, a verdad. E nós en concreto tivemos Soraza, porque a nós non se nos solapou máis que con un concerto solo, entón era a xente que entrou no recinto a esa hora cedo tal, pasou por aí e eu recordo ben de xente, para ser o sitio que era ben de xente, moi arriba tal, a mí me consta porque nós ahora traballamos cun equipo máis grande e total, un pouco a peza para firmar foi que nos veron ali, Sí. O sea, imagínate, entón... Eu recordo ese concepto con tanto cariño, o sea, a xente estaba topísimo, eran as cousas estas de palla aí, a xente sentada, de repente, levantade, vos a bailade a muñeira de... Sí, moita xente dixo, non creo que levante esa peña e tal, e ten o vídeo exacto, que a nos reino muchísimo en ese momento, que es un barrido no momento que digo, arriba, e todo o mundo que estaba vendo un concerto ás 3 da tarde, o sea, non... Era moi tempraniño. E decir, que guapo. Que guapo está esto. Sobre todo dese día que era como a diferencia coas salas, ¿no? De ti, pois ao final tes caras amigas, os teus colegas que veñen a apoiar e tal, sobre todo en proxectos emerxentes, ao inicio é así. De repente chegar aí que non coñecíamos a ninguén, o sea, estaban algúns amigos aí na esquiniña, pero de repente toda esta xente era xente nova que eu non sabía nomes de ninguén, é como,
wow, isto é novo para min, o sea, nun escenario. Me acordo ata incluso aquela parella de señores que se acercaron, que dixeron, bueno, que eran os que máis fliparon con todo, e dixeron unha frase que logo escoitei non moitos máis directos e creo que a clave de Filloas, e logo falaremos desto, que de decir de menuda festa, e logo decir, lo que dices. Como escoiteche un pouco a letra ahora mentre cantabas e non sei como estaba saltando isto. E tal, e creo que sí, que ali empeza un pouco toda esta época, para mí unha segunda época de Filloas, moito máis profesionais e tal, eu marco un pouco nese Festival da Luz, Sí, total. É raro marcalo aí, pero marco aí. É raro, pero ao final, joder, non sabes polas nosa mente, de feito falaremos das letras, como é a nosa mente, como tú dicías, que ese concerto marcou vos un pouco máis profesional, marcou que agora estedes un pouquiño cun equipo xa, que tamén eso, que non, imagino que ten que axudar en moitas cousas, ou por lo menos, se non facilitar, poñer as cousas un pouquiño máis sinxelas, non? Porque ao final non sabes cando a cabeza te vai facer clic para moitas cousas, ou os proxectos poden cambiar, non? Como un día que pensabas que iba a ser como, bueno, a ver que tal, a columna, non sei que, e ao final, mira, é como que as vosas mentes e todo pegou un saltiño que a veces é o que nos fai falta para continuar facendo cousas. Total, recordo con moito cariño. E entre medias hai máis cousas que falaremos, pero dicíades agora, non? Festival da Luz 2023, ali no escenario de Estudios Más, ali no Alpena e daquela maneira, 2024, xa nun señor escenario, pa min, eu dicía outro que me mola moito, no que tocaxe este ano, me flipa tamén porque xa é darle un saltiño a todos os proxectos con moita máis xente e tamén montando unha festa de carallo. A mí me consta, bueno, se ve nos vídeos, estuvo moi guai, que ademais, bueno, que os escenarios son emerxente, entón ali son todos como músicos, colegas, así, todos, moitos tivemos como grandes datas aí e tal, pero todo o mundo me comenta que na nosa se xuntaron moitas cousas, non sei se horario, o flow que nos tivemos ese día e tal, pero foi un concerto máxico. Además está todo grabado, que imos como subindo cousas aos poucos, hai un momento en 22 minutos que aí levamos pouco tempo votando, e hai un momento que quedamos en bucle e podemos falar e tal. E eu digo nese momento, eso é mediados do concerto, e digo, vamos moi acelerados, vamos a parar tal, e logo empeza a ir moito mellor o concerto, porque é dicir, era unha motivación, todo o mundo seguía todo o que facíamos, cantaban, bailaban. Sí, era estar aquí todo o rato. Sí, creo que a primeira vez, a primeira non, pero foi a vez como máis clara de o que dices tú, ese público que non coñeces, o sea, non poño cara, esta non é a miña familia, vale? Non sempre van os meus pais aos concertos, e decir, hai máis peña, estaban locos, lles flipaba o rollo, e tamén eso te fai un pouco, mira que non sou unha persoa que tengo que mellorar, non tengo moita autoestima, pero son concertos como ese decir de, creo que hai algo en Filloas, creo que deberías seguir con esa vaina, e en plan, tú en ese estivecho, non son unha Festival da Luz, sí. A mí me consta, igual non foi o mellor que fixemos con Filloas, pero me consta que moita xente dice, top. O ambiente que se creou foi... Se non é o primeiro, top 3. O ambiente que se creou foi moi top, porque eso, había moita xente que, lógicamente, tampouco coñezo todo o mundo que vos coñeza a vos, non? Sí. Pero ti vías que se acercaba a xente, porque o bo que ten ese escenario é que se acerca moita xente. A xente se acerca, non me gusta, marcho, pero a xente se acerca aí, que o Festival da Luz me mola porque a xente vai moito a escoitar música, a descubrir, que é unha cousa maravillosa que xa se fixese en todos os festivales. Pero se acercaba a xente se quedaba e ao final os vosos concertos son concertos que precisan de que o público estemos a tope. É dicir, sempre se di non que ten que estar arriba a xente, os que tocan teñen que estar a tope, teñen que tal, pero claro, se vos estades a tope e o público estamos así, para vos tamén ten que ser jodido de é que xente non está disfrutando. Nese caso, cando a xente está como fría, por así decirlo, non en plan mal, pero simplemente está seria, quieta, non baila, ok, pode estar disfrutando, pero ti non o ves. Entón, nese caso, tens que tirar de interpretación, de acting, de decir, sí, estamos dando todos unha tremenda festa. Non, estamos dando nós unha festa no escenario, abaixo a xente está quieta. Pero se a xente xa está bailando e tal, é que non necesitas esforzarte en nada, o sea, saes solo, a enerxía está a tope, é o que ti decías, estamos aceleradísimos, pues claro, como non vas a estar? Joder, hai un momento que, o que dices tú, é como un escenario de paso, e funciona ben ali, porque hai un momento, creo que se chega a pillar en cámaras, pero bueno, eu que viando non o veía moi claro, é un momento que tiramos Galicia Remix, que bueno, aí levamos tamén moi pocas veces tirando, está no novo disco, e un momento de peña que pasa por aí e decir, ¿qué? E se ve, e hai moita máis xente que no resto do concerto, eu non sei se é o rollo de escoitar unha gaita, e joder, el Neotradius God, e non sei se, non sei, eu non quero sempre buscar unha explicación a todo, mellor non hai, pero no momento no que a xente máis está de paso e logo hacen,
guapísimo. E se quedan de aí ao final do concerto con Galicia. En un momento esa muñeira, ademais nos festivales grandes se podía facer, o da Bandeirola, ese que está aí, pois, o máster e tal. Foi increíble, creo que o Festival de Luz foi un momento. Foi moi. Claro, é que ademais, joder, todo xente que, por certo, vou aproveitar, se me permitides aquí, vou facer unha mensaxe á xente de Son Emerxente, porque levaxe deste ano, xente que estivo con vos, pasou antes por aquí, por a Canle, outros sí que é verdade que gracias a estar con vos os truxen eu. Se queredes para o próximo ano de alguna forma colaborar comigo, patrocinar algo, calquera cousa, creo que estamos moi compenetrados, vale, vos comigo, e igual podemos facer cousiñas, vale? Podemos facer cousiñas, vale? Barras. É que, Atención a este chaval. Porque é certo, o sea, eu outro día que estiven con... Hostia, con... Iba a decir outra vez malo o seu nome. Contado tres. E estou... Eu debería cortar isto, pero non o vou cortar. Co señor French Riviera. Vale. Que sempre lle digo Frenchy. Bueno. Que yo dixen na conversa, sempre lle É digo unha Frenchy. cuestión de pronunciación, o sea, se te escapes aí. Non sei por qué. E falando nesa conversa dicía, joder, que ao final prácticamente toda a xente deste ano da clase deste ano son emerxentes, ou xa pasades pola Canle, ou pasaron algúns despois, e como, joder, digo, me mola ese, que de feito cando vin a clase deste ano, foi como, Coñeces a todos, é que Sí. estás moi no medio da Sí, escena sí, emerxente sí. galega, o sea. me molou, e vamos a falar un poquinho de eso, estamos falando de estiveches no escenario son emerxente, joder, de aí sacachedes seguramente moitos aprendizaxes, moitas cousas que boas, outros igual, supoño que como todo, terás súas cousas boas, terás súas cousas máis negativas, pero imagino que polo menos tedes a opción de falar con xente que de outra forma non tedes a opción de falar, vos explican cousas que igual son boas de saber, e sobre todo, creo que o máis importante, volvéndonos outra vez a poñer así un pouco nostálgicos, románticos e cariñosos, a xente que encontrachedes ali, non? Xente como, por exemplo, con Verter GZ, que ides a facer un concerto do que tamén falaremos despois, xuntiños, que me consta que eles tamén vos queren moito e me teñen falado de vos algunha vez. Está guai, non? Tamén o feito de, máis alá do que podes aprender para a carreira, encontrarse con xente que está na mesma situación que vos, de querer crear unha carreira, de querer facer algo. Sí. Total, non sei queres empezar. Eu había unha cousa, o sea, que eu pensei no Son Emerxente deste ano, e nos, claro, cando empezamos a colaborar foi cando estábamos facendo un coworking de Paideia no Centro Xove, onde nos ensaiamos aí en Compos. Claro, aí había bandas, emerxentes, etcétera, de Galicia, que este ano estaban en Son Emerxente, ou estaban na edición pasada. Entón, como que xa na edición pasada eu coñecía varios dos participantes, en esta volvimos a coincidir con Namuevo, Javier Laue desta edición tamén, o sea, era como xente que xa coñeces, porque era como, bueno, tío, outra vez, que tal? Entón é como esa cousa de xente eu quedome con iso, pero sobre todo os aprendizaxes. Sí, total, por exemplo, é todo o contrario eso, en plan, hai porque eu a Movo coñecía antes de coñecernos en Cowork, total, pero por exemplo, Verter GZ, éramos, nos íbamos mandando cariñitos, nos coñecíamos tal, e foi un momento de decir, estamos xuntos nunha clase, vamos a falar tal, que de feito isto primicia non o saberá nadie, nos en marzo sacamos un tema con eles. Está, sí. Non podemos decir moito máis, pero de feito con marzo igual me pillei os dedos, pero que ten videoclip todo, está todo. Próximamente. Sí. O tempo é relativo, xente, se non é marzo, pois o dices a ver nas súas redes, como sempre, descripción, redes de Fillos para ver todo o que fan, O cal, punto Fillos. ides ver aí cando salga o tema. Joder, que guapo. Sí, era algo, a ver, era algo que non sabíamos que iba a acabar pasando e foi simplemente por da nosa parte en decir, xuntemos axendas e vamos, porque o feeling entre os proxectos é guai e é a todos os niveles, en plan, a nivel de coñecer outros músicos da escena, porque ao final Son Emerxente, para mí é un moi bo termómetro da escena emerxente, é dicir, non é que non pode entrar calquera e tal, pero os que fixemos o esforzo en querer entrar e así e tal, pues logo son os que están na escena emerxente, o sea, en plan, todos lle vese como o nivel e querer estar un pasiño máis. Sí, eso, ¿no? O sea, querer como... estar máis al lado do circuito amateur, eso todos o teñen, entón está guai. Logo a nivel de profesionales, joder, eu o pouco que temos, pero está guapo, de escenografía, todo está feito con peña, con Laura de Coti, en plan, todo que levamos ao festival, bueno, o que está aquí detrás, e aquí sobre o que está son reutilizacións de cousas de directos que, pues, peña que nos, máis lista que nos dice, pues, podías facer isto, nos videoclips, pues, eu non sei nada de eso, e de repente nos pone a peña super pro, axudando ou facéndonos tantos videoclips, investigarnos de un consello,
todo, quero dicir. Claro. Obviamente uno non te sabido de todo e Fillos era unha sola persoa e aí eras moi endogámico a ter incluso as malas ideas darlle moita continuidade. É que eso ao final é un dos grandes problemas que tedes os proxectos que cando comezades, pásame a min tamén salvando a distancias do que fago, non? Pero tamén ao final estou solo, ahora sí que teño unha persona que me axuda en alguna cousa, me aconseja tamén alguna cousa, que é non saber ben por onde tirar, non? Que non é tanto que che digan, oye, pois pon isto, leva tal, senón que te digan, pois podes poñer isto. Ou igual se pones isto na escenografía, igual se nos directos o planteas esta forma, igual se, xa non só que te digas, guau, esa idea está guapa, senón que digas, hostia, pois mira, isto que me di, me mola. Igual non así como me están a dicir, pero collo esta idea e lle dou unha pequeniña volta e o levo ao meu terreno, pero xa tes esa terceira parte, non? Sendo dous tes esa parte externa que vos di cousas que joder, axuda a estar máis tranquilos con cousas ou salir dese bucle, non? Tal cual. Buena refe. Que vai guai, non? Porque Estudou. Buena refe. Porque ao final, imagino que vos pensades, directo, que escenografía tal, guai, se facemos isto, ai, quedará, das voltas ata que alguén che di, vai por aquí. Sí, literal. Pois mira, vou coller este camiño. E creo que neso é un dos puntos positivos que gañachedes vos, que gañou, por exemplo, Berter GZ tamén poñendo esa latiña que poñe Que guapo está eso, que eso lle queda moi guai, que pode ser unha gilipollez, pero No, realmente, pero- que, sí, entendes o que digo, pode ser unha lata, no, é que Lata. claro, esas cousiñas, é como vos poñer isto, son dúas tonterías, pero son dúas tonterías que axudan a que no escenario sen poñer grandes cousas que costan moitos cartos, É que que iso- o escenario se vexa voso. Entón, esa tontería deixa de ser tontería porque xa filloa, se ve que hai cousas aí. Si non, Non non sei. ten que ser unha gran inversión de cartos, rollo unha pantalla enorme de LED, no, simplemente ir con cabeza de esta lona, con este recorte, con tal, e unha bandeirola de fillo, o sea, como de que este sempre presente, e xa te esa identidade. Os bonsais que están aquí, normalmente están na fliki que eu controlo, non? Está o ordenador e tal, e xa é algo distintivo. Entón ese plus, ilo gañando pouco a pouco e ir mellorando está guai. É que son esas cousas que, joder, non te das conta, non? Ao principio, cando empezas, tal, pues axuda a dar identidade, porque ao final, volvemos ao mismo, o vosso proxecto é un proxecto que ten moita identidade, é un proxecto que é moi característico. O estilo musical pode ser igual a outros, ou pode haber xente facendo tal, pero filloas e filloas. Creo que tedes unha, que iso que me flipa, e volvendo a Son Emerxentes, ou volvendo un pouco á escena emerxente galega, hai moitos proxectos que, aínda que fagan un estilo musical similar, porque ao final é moi difícil inventar un estilo a estas alturas, non? Pero sodes moitos proxectos que tedes unha identidade e eu vexo os proxectos e Berter GZ sei perfectamente como son, a Muevo sei perfectamente como son de asquerosamente guapos e musculosos e calentorros. O vosso proxecto sei que vai ser un proxecto moi divertido, pero ao mesmo tempo moi reflexivo tamén, e eso me flipa. Eso me flipa que exista esa posibilidade de que teñades identidade. A ver, eso sabe todo o mundo. En plan, unha das cousas que máis mola de Filloas é que ten unha identidade moi propietaria. A mellor non sabíamos transmitila moi ben, tal. A mí unha frase que me axudou moito, por se algún outro artista esto escoita e tal, é o de todo o que sucede no escenario, todo se ve. Todo se analiza, todo tal. E de momento de decir de, hostia, as bambas que levo son chama a atención. Sí, é que hai 4 elementos no escenario, todo vai chamar a atención. Entón, de repente, co escenografía, en plan, básicamente, o bo de Filloas é que non había que decir de, ostras, se ve ali unha... esa como, o sea, da flick e tal, non sei, e non sei que poñer encima, porque está claro que eso queda moi sobre, pero non sei que poñer. Filloas, que queda ben, uns cactus así rollo xaponés, ou non sei que tal, o bo é que sabes, tú sabes, moi dun vistazo sabes decir que non encaixa con Filloas e que encaixa. E simplemente foi xente dicíndonos de, pues, mimade máis o detalle, coisa tal, e bueno, e ter xente que axude e así tal, e non sei, é a hostia, e o que diste, e me alegra moito escoitalo, que eu creo que o noso proxecto se diferencia moito de outros, e che pode molar ou non molar, porque eu teño escoitado como moitas veces con boa razón, en plan de a mí músicas urbanas non, ou hiperpop, que é algo tan marciano, son o único que o fai na escena galega, é decir de, pues pode non molarme, pero sin embargo todo o mundo asocia Filloas con esos rosas, con ese vamos a levar un videoxogo, ten un rollo naif, pero non porque as letras non, e todo o mundo sabe que código vou a falar. E hai un mogollón de peña que non é a música o que conecta comigo, é o código, todo o que hai detrás de eso, e iso
Sí. moi poucos proxectos se poden facer, eso está moi guapo. Eu quero tamén aproveitar para invitar a xente a que escoite lóxicamente a vosa música, que este por aquí que non vos coñeza que escoita a vosa música, pero sobre todo é máis importante que vai aos vosos directos. Xa van varias conversas que o digo isto que vou a dicir, se hai alguén que viu todas, gracias por ver todas as conversas, pero perdón por volver a repetilo. Eu teño un par de colegas que a grande amore non o soportan escoitando a súa música na casa. Escoita unha canción, dúas cancións e é como, non puedo con su música. E despois van aos seus directos e queren ir aos seus directos, que como, joder, e posiblemente con vos, con Amoevo, con Verter GZ, con Pleria, con calquer grupo, pode pasar que a xente diga, buah, que non sei, non me transmite, pero puxen exemplos de directos que eu vou a vervos e son directos moi disfrutones, son directos nos que pasan cousas. E creo que é importante que a xente empeza a diferenciar un pouco o que se escoita co que pasa, porque creo que no voso caso facedes un tipo de música que nada ten que ver o que ti podes escoitar na casa co que se ve despois, porque para mí non se parece nada porque transmitides de outra maneira e se entenden mellor, incluso as letras, incluso desas letras que falaremos agora, se entenden mellor incluso no directo, unha por as explicacións que podes dar e outra por como interpretar eso, por como se ve todo. Sí, e eu vou ser tamén autocrítico, quero dicir, por eso tamén isto a peña como que escoita ahora Súbete ao Eva, en plan, que o novo disco, porque en plan de, a nivel musical, o sea, se en algún momento nos non puxemos como esa parte de danos de escoitado en casa e que vos mole e todo eso, e do directo, non sei que tal, e que agora soa como un cañón. Agora, por fin temos a idea de o que se ve nos directos está en casa, que ata agora autoproducía eu as cousas, había os medios que había e eu aprendi moito no proceso, pero agora tamén é do estilo de ahora non enganamos a ninguén. As cancións, de feito, pero son un bloque tan grande do disco que son remixes. É dicir, hai cancións que sabíamos que funcionaban. A mensaxe era bo, a armonía, a producción, había cousas guapas, pero decir, hai que levar ao que pasa nos directos, porque entre as cousas que toca Paula, porque Paula, bueno, toca, se hubiera un baixo, tocaría tamén, entre guitarra, sintes, cousas e tal, e todo o que facemos, eu creo que ahora por fin está, non sei o que pensas ti. Sí, non, eu os remixes flipei porque era como, claro, que te dis, ti empezaches o proxecto producindo ti, aprendendo a producción no proceso, o sea, como aí experimentando e tal, e de repente decir, vale, sí, agora vamos a ir con todo a producir algo que sexa, pois, top, totalmente top, pois, nótase. Pero de feito, o que ti dicías de xente que non lle gusta escoitar en casa, pero si nos directos, a mí pasa unha amiga que era como, filloas, non é a música que eu escoitaría en casa nunca, porque non lle gusta a música electrónica, pop así tal, pero se hai un concerto que pode vir, vai, porque sabe que vai pasar ben, é como algo moi bonito de decir, pois está aí apoiando nos directos, non en Spotify, bueno, non pasa nada, tamén haberá xente que dirá, non quero ir a concertos porque non me gusta, pero a tope en Spotify. Que tamén che digo, eu son da opinión, lógicamente escoitar en Spotify, comprar tal, pero se se pode, ir aos concertos. O sea, gusteche ou non, pero ir aos concertos que onde todo gaña e onde se ve todo de outra maneira, que ao final é onde se transmite, e aparte unha cousa, nadie escoita reggaetón, por exemplo, yo non escucho reggaetón, despois estas 4 da mañán no pub da cidade X, sale Don Omar, ou sale agora Bad Bunny, por exemplo, yo non escucho, de repente ves a alguén que é moi roqueiro e te está cantando Bad Bunny, é como, pero non é que tú, pero es que só de fiesta, non che gustará para escutar na casa, pero se estás bailando e se estás cantando o estribillo desta canción é porque de alguna maneira ese tipo de música gusta. E quero tirar un statement que non vos deixo rebatir, un statement que deixo e vamos a outra cousa, que é que en directo, filloas, hiperpobrillitos, tal, é das cousas máis punkis que hai na escena galega. E eso deixo. Factores. E eso creo que é verdad, e a xente que foi aos directos podería logo escribir true, factores, le sabe. É que estaba en plan, a ver que vai dicir, como, sí. Entón é como, eu sei que hai unha capa aí de rosita, que ahorita se te pode escamarlle, pero logo se nota claramente, o sea, logo a nivel de producción e cosas tal, se nota que este chaval vendo punk ou tal, esas cosas creo que se ven. Sí. Mira, antes de meternos a falar un poquinho máis do disco, falar un poquinho das cancións, de todo isto que estades a presentar, dos concertos e demais, volvendo un pouco ao repaso de todo o que pasou dende esa primeira conversa a entrada, porque claro, 2024 non só foi o ano no que subichedes ao escenario do Festival de la Luz, senón que tamén estivechedes en outro escenario como do Festival, que, joder, o Festival que, para que non coñeza, posiblemente sexa dos mellores festivais ou do mellor día ou do mellor fin de semana que hai en Galicia, porque sempre se aposta un pouco polo emerxente, sempre hai outros grupos que xa levan moito tempo
ou están xa dando que falar, e se aposta, que so que me mola, porque non se pechan a, por exemplo, que estedes vos, que se podría pensar que a xente moi carca, moi tal, no, el festival solo van a llevar proxectos nacionalistas, solo flautas, gaitas, non sei que, non, este ano, por exemplo, estivechedes vos, como foi tamén que de repente teres a oportunidade de estar nun evento tan icónico para a mocidade galega como o festival? Empeza a ti. Eu flipei, o sea, para empezar o tamaño do escenario, de estar aí no campus... No Campus Sur. Campus Sur. Non estudiei en Compostela, entón ainda me confundo. Pero, non sei, o sea, toda a xente, ese pedazo de escenario, sobre todo a clave foi que nos preparamos moitísimo ese directo. O sea, nos viñamos de ter un sistema de como se fan as cancións e tal, que decidimos perfeccionar todo o posible de cara ao festival. Entón foron días de ensaios intensivos, foi moitísimo traballo, que de repente, cando acabou o concerto, quedamos en plan de xa está. Para mí, o que dis, no, de tanto a mocidade galega tal, eu, bueno, son de Marbella, entón hai un momento moi que eu teño moi grabado no festival, que é a movida da pandeireta, no? Que eu chego en plan de jaja, vou tocar a pandeireta, e tal, e como unha tipa de Marbella, aquí facendo que tal. Nese momento é playback, o sea, vou confesar, evidentemente, unha pandeireta tocada a esta distancia do micro non vai sonar, pero tamén porque eu aínda teño que aprender a tocar a pandeireta ben. Un instrumento que lle queda. Claro, non niego que en algún momento poida facelo, o sea, quitar as pandeiras tal, pero recordo moito como con moito cariño esa cousa de é que isto realmente é algo super importante a nivel identitario galego. Entón o que dicías das gaitas, pero, o sea, claro, que ao final demostra a variedade que hai dentro da música en galego, o sea, porque o ano pasado foron Leria, que non ten nada de tradicional, é unha banda pop rock ao uso, chulísimas, que simplemente é música feita en galego, entón non é en concertar que por ser música galega teña que ser de unha determinada maneira, entón como que pareceme super interesante, e claro, estar aí e poder ofrecer o espectáculo Filloas foi como, buah, que guai isto, o sea, eu levo moi bo recordo. Pero mira, por ponerche un pouco en valor a ti, dicías, non toquei a pandeireta tal, vale, primeiro tiveches a idea de vou poñer en valor este instrumento, e outra cousa, o que estás facendo hoxe e o que faz sempre, usar o galego. Sí. Quero dicir, xa me parece absolutamente maravilloso. O sea, ainda que fagas playback a pandereta, fai todo o playback que queiras, está máis que permitido. O sea, estás falando en galego, xa me parece unha auténtica maravilla. Joder, que ano 2024, Sí, de feito, un pouco por seguir o fío do festival, unha cosa que nos ensalzou a propia organización era como valor normalizador que nos tiñamos na música, justamente que dices tú, non vimos do tradi e tal, facemos como ritmos super modernos, pero nos que está o galego tamén, e como con unha lingua vehicular tamén para falar, pois onde a miña radio dos mentalos ou falar da festa podría estar, entón creo que eso ensalzamos guai. Logo, eu vivín, bueno, levo 10 anos vivindo en Compostela, eu vivín nunha residencia que está ali no propio Campus Sur, para min foi, quizá, dos cousas máis especiais da miña vida, a mí cando nos dixeron que gañamos, porque non foi porque gañamos con cursos novos valores, e, bueno, non me cría cando tal, e creo que foi o pistoletazo do 2004 impresionante. Unha cosa, por exemplo, que creo que eso se notou, que flipa o que dices tú, do ensayo previo. Nós, técnicamente, éramos os rookies ali e chegamos como uns titáns, o sea, a nivel de o que se viu no escenario, o que puido ver o público, non estou falando de probas, tal, que eso non lle importa a nadie, pero que viu a xente como un reloj, empezaban, remataban, todo soaba como un cañón, porque agora estamos traballando con peña super guai, o sea, agora nos fixo o técnico sonido ese día, pero é tamén un dos produtores de Menor Proxecto, Luis Antelo. Dices tú, quen é Luis Antelo? Pues un tío que traballa con Iván Ferreiro. Non sei te suena Iván Ferreiro, pero non sei, quere sonar, un poquito. Pues, está comezando tamén, non? Sí, sí, está aí. A ver, é curmán meu, porque compartimos apellido e estuve a ver se lle abre un par de portas. Pero é o que estamos, aparte dos directos, como pondo toda a carne no asador, e foi... O festival foi unha locura. Viñamos tamén o Atlantic Pride, para nós fora un pouco difícil, porque esa transición que está falando do sistema de sonido nos pillou en pleno Atlantic Pride, e creo que o solventamos de 10, pero foi como nos, obviamente sabíamos o que se nos viña ese ano, e vindeiros, porque logo falaremos de que o disco que se vai agora leva un ano de preproducción, é unha cosa que leva plantexada moitísimo tempo. Eu me acordo un día pillarte por Barra, no concerto Capital Boscov na Sonar, e decir, hai que ir pechando data para un tal, porque o seguinte disco vai ser unha locura, non sei, e tú pensarías, este fumado que non me falou en 7 meses e tal, e é porque
xa estaba moi avanzado naquel entón, pero tamén estamos buscando o momento idóneo para sacarlo e tal. Entón, quero dicir, había unha perspectiva que flipas e se ves nos directos e hai xente que nos viu hai 2 anos e agora e dice, pero que cojones, en plan, soa moi ben, en plan... Eu creo que a primeira vez que che vin en directo, se non me equivoco, foi na Disfrutona, Eu solo. ti solo. E que me estabas dicindo Aí 2 anos de tal, ti solo, na Disfrutona. Claro, entonces creo que eso é bonito tanto pues peña que esté dentro do rollo, o sea, promotor tal, ou o propio público, en plan, é unha historia, yo non, non é unha historia de superación rollo llados, tal, no, pero é rollo de decir de, joder, se a este rapaz lle tivera quixera estar con esta vaina na súa casa, sacar os temas, logo pasar os amigos, tal, non sei que, eu tivera quedado como ali moi cómodo e guai, pero claramente hai un espírito en Filloas de coñecer eso, cantos máis profesionais, estar nos mellores escenarios, sonar como un cañón, con, e ademais isto, coa autenticidade que ten o rollo. Sí. Que ese rollo, al final ves a tus colegas no escenario, dos rapazolos que non nos damos de diva e cosa e tal. Y... Fala por ti. Sí. Pero, Es como Melody, ¿no? Esa diva. pero acabas de dar unha clave moi importante, porque que a xente non é superación como llados, pero sí que un afán de superación, porque a xente, eu cada vez estou máis comprometido e entendo máis todos os proxectos que estás comezando, todos os que vides por aquí, porque falo con vos, falo de moitas cousas fora de directo, de lo que supón pechar un concerto, non sei que, gravar, cando sacar, todas estas decisións, todas estas cousas, ou ir a un concerto que non haxa tanta xente, que fallen cousas, todas estas movidas que pasan, e, joder, a xente lle pode parecer moi sinxelo todo, pero é un proceso que para vos, imagino tamén, como todo, é complicado ser capaz de superar X dificultades, entender que non sempre vas ter xente, entender que vas publicar unha canción e igual a primeira semana tes 5 escoitas, pero de repente na segunda semana o peta porque o sonas nun programa de radio, porque alguén o comparte ou estas cousas. Ou non o peta. Ou non o peta. Nunca, Ou non o peta nunca. E ser capaz de entender todo eso e seguir como seguides na roda. E xa non só seguir na roda, senón dicir, bueno, pois vamos a poñer da nosa parte para que todo isto vaya a mellor, que non sexa, que polo menos o que pase no futuro, que dentro de 10 anos onde estará Filloas, xa o veremos a ver onde está, oxalá que sigades sacando música, oxalá que estedes o máis cerca posible, ou oxalá vivindo única e exclusivamente da música, que eso xa sería unha maravilla, pero seguides despois deste tempo e estades poñendo cousiñas para mellorar, e eso xa me parece non será como llados, non será como unha superación de xente que teña outros problemas tan importantes ou máis importantes, pero dentro do que a música, dentro do que compatibilizar música e vida, me parece moi guapo que sigades e con esta filosofía, pues, vamos a mellorar, vamos a facer todo mellor, vamos a estar con técnico, vamos a unha produción máis guapa, vamos a non sei que. Sí. O sea, ponte mérito, poñer os méritos os dous de superación neste aspecto, Eu creo que sí que é un afán de superación. Creo que sí. Pois yo dixo Dani no rincón e non podo dicir Nos nada. aquí a dicir gracias. Porque, claro, ahora enfocando xa cara ao disco, enfocando cara a este de traballo que estáis presentando, que xa se pode escutar en plataformas digitales, xente, volvemos outra vez, descripción, tedes aí o Spotify, Tidal e todas estas mierdas van a estar aí, porque sempre me olvido de poñer outras plataformas e hai que escutar tamén música en outras plataformas, xente. Spotify está guai, pero tamén outras plataformas. Que eu cada vez tú máis a tocar yo de Spotify. Os artistas están a tocar yo de Spotify. De feito, os artistas están a tocar yo de plataformas digitais, a metade deles. Comprade os discos. Comprade discos, comprade entradas, comprade merchan, comprade todas as cousas que haxa. Joder, como é ter un disco tanto tempo aí guardadiño, ter as cousiñas, ir sacando cancións, ir presentando, pero claro, imagino que vai estar cun equipo, ahora tamén os plazos tamén cambian, porque non é o mismo publicar en decembro, que publicar en novembro, que publicar non sei que, para festivales, para non sei que, non sei canto, estas mierdas que hai que ter en conta moitas veces, que ter aí as cousiñas xa, ter a idea e non poder soltar ou estar aí, ai, quero ya que escuchéis todo, por favor. Para mí igual a parte máis dura do proceso de lonxe. Eu me acordo que unha charla que demos xuntos en un náutico de San Vicente, sí, que era previo do concerto e tal, e eu lle decía a xente, aos músicos emerxentes, como se eu fora alguén, decía que as cancións non caducan, que as podes sacar cando querades tal, pero unha cousa como que eu digo, non creo del todo, pero digo e me teño que repetir para
para eu estar como cordo e tal, porque era o rollo de, Dios, nos Despan, a segunda vez que tocamos no Sonar, Despan saiu ese día, eu xa me acordo, e logo 22 minutos se leva dende Festival da Luz e así tal, é moitísimo tempo, e que levaban para min en preproducción antes de atopar produtores concretos, que bueno, que se fixen con Dave, o rapaz da Moevos, en plan, bueno, ele é Alfa Moevos, Claro, sí. carallo. Un dos E rapaces, non é? Sí. entón foi como, a ver, foi duro, pero non sabía, o sea, había que ir paso a paso, e o que diste, axuda a ir con equipo, de decir de, isto forma parte de algo máis grande, ti tranquilo e así, pero wow, es que eran moitos meses, pero escrito que era, íbamos a remisturar 4 cancións, que 4 cancións iban a ser, porque era importante cales coller, non hai cales para nós tiñan un recorrido máis, porque hai as cancións que mellor, por moito que nos estiveron sentados no estudo, non había recorrido para elas, que 3 cancións novas iban a ser, non sei, foi moi louco, eu creo que foi isto que tamén que opine Pablo, porque coñece as cancións casi dende o principio que se fixeron, pero non tanto as novas, non vamos falar agora dos remixes de pues que acerto escoller estas outras, ou como tamén como te sentiste tocando, que sei, A Morte vai comigo antes e como é A Morte vai comigo agora, o sea, fala un pouco deso, se queres. Pois para mí foi un doble proceso, o sea, xusto antes de subir estábamos falando de como de cómoda estaba eu agora nos concertos, no? O último concerto que dimos en decembro eu estaba cómoda totalmente, xa sabía o que tiña que facer a nivel musical, tal, xa non era nada novo, rollo de ai, vou fallar nesta nota, non, xa sei o que teño que facer. Pois claro, iso xa estaba nun punto así e de repente as cancións cambiaban, en plan de hai un remix, tens que facer cosas novas, era como, bueno, guai, non, a ver, non é algo malo de, teño que aprender outra cousa, pero era como moi estimulante de dicir a mesma canción que, o sea, é a mesma canción, coñécela, pero agora tens que facer outras cousas, soa diferente, é como super interesante porque ao final non é imposible aburrirse, o sea, como técnicamente podese considerar como músico de sesión, no? De chegas, apoio nos directos, toco isto, toco tal, o sea, son máis parte do proxecto que un músico random, pero a cuestión é, a nivel musical, podería ser, moitas comillas, aburrido, o sea, rollo de, fas isto, siguiente concierto fas o mesmo, siguiente concierto fas o mesmo, e chega un punto no recorrido e de repente entran en xogo estes remixes e como, que guai. Entón agora é como o proceso de que vou facer na nova verán, que de feito en verán é unha canción que eu tocaba todo o rato na antigua e agora nesta non toco, fago coros, entón é como super divertido porque dame a oportunidade de simplemente estar vendo o que está pasando no público e con filloas, non? Como estar máis presente no momento, supoño. Sí, estar como moito máis observadora, poder dar máis festa en vez de simplemente estar pensando no que teño que tocar. A Morte vai comigo, agora estou enamorada desa canción, é a que é máis fastida de tocar, porque teño que andar aí con un efectiño, pero é moi chula, verdad? O sea, creo que como a que máis me sorprendeu. Mediocre tamén, e calme dixo, bueno, Galicia, que dices de Galicia? Que dicir, a ver, unha cousa moi guai a nivel de directo de Galicia é que eu cambiei a guitarra pola pandeireta, entón é como, Dios. Pero o de Galicia, por exemplo, ese era un tema que molaba. Pero o remix, joder, pégalle un salto de calidade, engrandece moitísimo a canción como sona agora, como que adquire unha categoría moito máis superior, máis, de feito, agora é un tema filloas, que non é que antes non que antes non é que non o fora, pero agora encaixa moi ben nos directos, queda moi guai, ten moita máis forza, é moito máis festivo, é moito máis divertido, incluso con como sona a música. Eu creo que te chino claro, porque para min é como hai dous grupos de cancións, as que son máis antiguas do primeiro disco e as que son, bueno, non é tanto así, pero por exemplo, Galicia e Mediocre funcionaban. Era cancións que o público lle gustaba, tal, e era como, tamén entendo como unha persoa ahora que escoita isto, que unha vez escoitou ao fillo decir, ostras, e como remisturas isto, tal, vainos escoitar, porque había unha idea con Galicia, un tema trap que logo rompe con as partes electrónicas, pero non era produtor de electrónica naquel entón, quizá ahora sin moito máis, incluso non podo chegar a algo que como que se fixo, pero non como que fixen hai 4 anos atrás ou 3 anos, e é como Galicia foi ese claro caso de decir, este pibe tiña moi claro que quería na súa cabeza, ahora se falou coa xente para facelo. Mediocre a canción que ten máis escoitas e tal, pero esta versión ahora é un cañón. O sea, non é como ten a mensaxe que tengo todo tal, que é super pegueira tal, pero ahora soa, pero como un cañón, que en plan, me acordo da primeira vez que botamos en directo a pena dicindo, tocaches un pouco mediocre, non? Porque é outra vaina. Logo hai dous casos para min totalmente distintos, son Verán e A Morte vai comigo, que para min é como que agora chegamos
ao son que eu sí que quixen facer no seu momento. En plan de que sí que había moita limitación técnica de como quería facer esos temas, e en plan, por decirlo agora, se puderan desaparecer as antiguas e meter estas, como un pouco que se fixo con Verán, para mí a tope, porque eu xa trasteaba en 2022 co sonido hiperpop. Ainda que Filloas tiña moita guitarra naquel momento, porque técnicamente era do que viña de producir, tiña que metelo. E eu xa no seu momento quería que A Morte vai comigo sonara como sona agora. É un tema de discotequero, non, é como rápido. É un tema rápido, é un drum and bass que vai a toda a hostia e tal, e é como, eso xa o quería que hacer no momento, pero non puiden. E logo Verán, tamén foi como rollo de sentarme con produtores e decir, ostras, tú aquí que intentaste? Por que hai guitarras nese tema que realmente é como se fuera unha especie de raquetón de verano, Sí. dunha maneira tal? Pero por que hai guitarras? Tal, e decir, pois, hai un momento técnicamente que con as cancións non daban pa máis e decía, pois falta algo que cruja, falta sonido tal, e decía, pois meto guitarras. E tiña un huevo de guitarra. E a nova, todas as guitarras que hai en Verán nova están feitas por ordenador. O sea, para que non hai guitarras no proceso de Súbete a Eva deste disco, non hai guitarras reais, e é como conseguimos levar un tema como eso, que había un requetón con guitarra raro, non sei que tal, pues un pepino de hiperpop que te está aquí todo o rato, vaya toda hostia, vaya... Bueno, ese tema de Luis, non é de Dave, e agradezco moitísimo que creo que dera a tecla con... Eso, como ademais, ahora é homoxéneo, porque ti escoitas seguido, como subetaba, o todo novo que estás sacando, e dices tú, soa a algo totalmente homoxéneo. Pois hai cosas do disco do recopilatorio que hai de 2022, hai cosas do seguinte disco que sube de o segundo disco XD que xa fora pensado como disco, e todo soa como un disco actual. O sea, que creo que eso, aí traballamos que flipas. É que esa homoxeneidade é importante, non? Tamén, que decir, é como eu vexo sempre os artistas e sempre digo, primeiro disco, estás buscando unha idea ou tes unha idea na tua cabeza, se sacas un segundo EP, un segundo disco, xa estás un pouco a mellor cercano a outra cousa, e xa os terceiros traballos xa son como ese punto de vale, ahora a cousa se pon seria porque quero facer un traballo que se diferencie en dúas partes, se pon seria porque creo que todo sone dunha mesma forma, se pon seria porque quero que teña unha historia as letras e quero que tal, e no vosso caso un pouco eso, non é, vale, xogamos un poquinho con isto, estaba eu soliño, xoguei no segundo disco, fixemos aquí estas cousiñas, e agora o que estás a dicir, non? Xa todo ten un empaque, todo ten un envoltorio que se recoñece xa todo o mismo dentro desa diferencia, non, entre cancións, pero xa todo ten esa identidade. De feito, isto é moi interesante tamén para que vexades como funciona o de cando sacamos a música e tal. O primeiro tema desto é 22 minutos. Antes que de Spawn, como preproducción miña. E do estilo de este sonido, xa empezar a traballar sobre ese sonido, e logo, unha vez que está eso, pasar aos temas antigos, aos produtores, e decir, vamos a perseguir isto, non algo que estemos buscando, non ides a escoitar o anterior disco que tal, non. Foi como, primeiro se fixo unha canción nova dese disco, para dar todos agora ao anterior, e, joder, eu creo que quedou mallado. Co remixes, eu creo que eran necesarios. Tamén é certo, podo chegar a entender que alguén diga, hostia, porque hai remixes, estes temas, a mí, hai peña que me dice, joder, escoitei esta, teño ambiciado, eu son do A Morte vai comigo 2022, ou de cando fora. A tope, estou de acordo, pero nós, para crecer como artistas, necesitábamos sacar A Morte vai comigo. Necesitades, e o importante para min sempre é, eu sempre o direi, sempre defenderei que os que teñen que estar contentos, lóxicamente, cando se fai música, e cando se quere poder vivir ou ter, pois, non pérdidas por lo menos que se fai, sempre de unha maneira pensas no público, non? Pensas a ver se a xente lle gusta, sempre é esa idea, pero eu sempre defenderei que, como neste caso, vai haber xente que lle guste máis a versión antigua, por supuesto. Con que vos ides a sentir cómodos vos no escenario? Que a versión nova? Pois adiante. Que se pode perder algún ointe, algún fan por darlle esta volta ás cancións? É un risco, entre comillas, asumible, porque, lóxicamente, vos ides a estar facendo esta música, oxalá que moitas veces en riba dos escenarios. Entón, ou estás contento porque, eu sempre direi, oxalá que todos os que estás pasades por a Canle, dentro de 10 anos, teñades unha carreira da hostia, e ides a tocar, inevitablemente, cancións que se dicir, joder, estuvo a tocar este tema, agora xa non lle podo dar unha volta, porque agora xa ese tema ten non sei que tal producción, me cago na puta, e vas a estar... Agora estás no punto no que, por suerte, ou por desgracia, pero eu creo máis por suerte, podes permitir facer estas cousas, xogar. E un matiz, además, que isto non é por vender o disco tal, un matiz que é verdad, que cando se grabou o segundo disco XD, que fixen outra vez eu solo, e foi un estudo a que a misturar, pero fixen eu solo.
chego a ter o que días tú tú vas avanzando, os coñecendo e tal. Non, é que naquel momento eu teño o equipo que teño agora, tenían sonado, as cancións que están ali tenían sonado ao que sona Sube a Toeva. Porque eu xa quería facer ese sonido, non hai gota de capaz que non sabía facelo, e é como tería chegado aí. Sí, como que realmente o primeiro disco era o inicio, o segundo disco que quis foi como teño este camino, pero ainda non chego. Pero é que a cousa que non teña nin puta idea de como percorrelo, xa que era. Pero xa era aí, non era, aí non estaba nin buscando sonido. Mira que non soa nin parecido ao que saiu agora. Claro. Pero xa era. O tiña clarísimo. E as conversas que eu tiña, os referentes, es que os referentes que eu teño para o segundo disco XD son os mesmos que para Sube a Toeva. E eso para min di moito, porque ao fin e ao cabo as influencias que tes para facer un disco é unha pata máis, o sea, en plan, así unha pregunta cliché que hai, entón tal, que foron tus referentes, tal, porque é unha pata a nivel compositivo e de produción, e será mala cara, Rojo, Faxu, logo María Escarmiento sí que non ha escoitado cando foi o primeiro disco, pero é un sonido exactamente igual e continuista a isto, pues todos os artistas era que facía. É que o dos referentes, que é unha pregunta que eu evito de facela directamente, sí que se surge de falar, claro. me mola, pero oye, pero cuáles son tus referentes? Directamente non me gusta, pero é inevitable. De feito, hai xente que me comenta, non? Ou ves entrevistas en outros lados e tal, e hai xente que di, non, que eu cando me poño a compoñer, me poño a gravar, deixo de escutar, non me lembro quen foi que pasou por aquí fai pouco, me contaba que deixa de escutar música. Cando se mete a gravar, deixa de escutar música, porque non quere ter unha influencia directa de nada. Entón, cando sabe que non me lembro que grupo era, se mete a gravar ou se mete a escribir, di, vale, vou empezar a traballar, vou facer 2-3 cancións novas ou vou a ver que sale. E deixa durante unhas semanas de escoitar música, pero cero música, para meterse no estudio, e as influencias son cosas que poida ter que sexa o que a cabeza ou lle pide. Pero non entrar, porque dicía que se pode escoitar non sei que grupo tal, chega e que lle ten pasado depois de compoñer, lle sona demasiado parecido, pero xa non influencia, senón moi parecido a outra cousa. Pero cada un ten a súa forma e ao final as influencias están aí, porque eu creo que todo é inevitable, cando se fai calquer tipo de cousa é inevitable non ter unha influencia de alguma maneira. Eu sempre digo que para min unha influencia, salvando as distancias por tempo e por como fago as cousas, pero para min unha influencia agora mismo moi directa no que eu fago é Broncano. Non é o mismo, lógicamente, como fago, pero ese tipo de conversas de, mira, de repente te pregunto por el disco e agora vos podo preguntar por unha anécdota de non sei que, vos podo preguntar despois por que comiche de sonte. Esa cousa de seriedad la justa, vamos a falar de cousas, pero de todo. E é inevitable que todos teñamos influencias. Eso está claro. Total. Sí, a veces nin sequera consegues poñer nome a calera influencia. Rollo de esta forma de pensar nas cousas que realmente casa con X e non te entra na cabeza cando te preguntan de influencias. Ai, pois non sei, e alguén dende fora di, está claro que é esta persoa, sabes? E que moitas veces é inevitable, non? Tamén que o fagas, porque ao final estás compoñendo, estás tocando, moita xente lle pasa, escoitas cancións de algún grupo, notas e dices, joder, que isto sona moi a esto. E depois eso, pero que non, pero é que te estás metido ese tipo de música que che vai por aí, e é bonito realmente tamén, cando se poden ver influencias e cando se descubre e hostia, es que isto sona a tal, isto sona algo, tamén está guai, e supongo que se che diga que que esta canción me sona a esto ou tal, que poden recoñecer as influencias, supongo que tamén te gusta, non? A mí me encanta, eu teño unha opinión moi impopular con ese rollo, ou polo menos moita xente non o quere dicir moito, que a min me flipan as referencias. Eu quero dicir, se a min fillos, no momento que me jubile, a miña conta de Instagram quedará para ser unha conta de memes, vale? Un meme é coller unha plantilla, é dicir, unha referencia que hai nun sitio, con algo que está pasando agora, unha referencia de outro sitio, e ver como as misturas, como tal, e con eso faz arte, comedia, o que sea, tal. E para min, unha cousa que parte do proceso creativo de filloas é escoitar un go de música, do que me mole nese momento, e ademais, pasan cosas moi raras nese sentido, que a veces non estou escoitando hiperpop e dentro de repente hai como unha cousa moi... Me pasou con cando estás dormida, que estaba escoitando depresión sonora, e de repente pillo unha man aí do post-punk. E hai unha canción que é moi rara no resto, tal. Pois a mí iso me flipa de como decir de... Eu son moi analítico, eu me quedo coa armonía dunha canción e a melodía de outro, e decir, ostras, esta armonía caberá nesta... O sea, esta melodía caberá nesta armonía, que guapo. E logo, a variedade que estou pensando en unha canción que ao mellor, logo tamén que non leo libros, pero un videoxogo que fale de unha cousa parecida e decir, ostras, como podo remisturar eso tal. A mí me mola referencias en plan, e tamén un pouco que veño a facer hoxe, logo falaste dun tema e decir, enumerarte todas as cousas que están contidas dese canción e que xente diga, hostia, non me creo que
Evangelion en esta canción de Filloas o Outer Wilds ou que todo ten cabida porque en algún momento collo algo circunstancial e intento meterlo, ou un meme que estivo de moda en agosto de 2024, pues está aí rescatado. A mí eso me encanta e me encantaría que hubiera unha libreta de diciendo pillé las referencias, ¿sabes? Me gustaría ser un meme. A ver, eu creo que 22 minutos tipo de ir haciendo un bingo en plan de... É unha locura, 22 minutos é unha locura. Podemos comenzar por aí, se queres, o sea, se ti queres facer Fala de vos de 22 minutos. Unha referencia porque ti, claro, vamos a falar porque non sei que cara está pasando aquí, o sea, eu podo falar. Eu agora é increíble como escapo do meu sitio normal de facer as conversas e perdo o control do que está pasando. Da igual, non pasa nada. Porque ti como te sintes porque, joder, ti eres moito máis seria. O vamos a Sí, sei por onde vas. Vamos a poñer, claro, que dicíamos ao principio, ¿no? Cando ti entras a esto, toda carallada, tal, e te dice, guau, pero estás facendo esto, estás tocando un tipo de música que nunca tocabas. Sí, a xente A túa parte, Paula Ferraz, é moito máis seria de outra maneira, así que tendo esa parte íntima, esa parte melancólica, esa parte que está nas súas letras, non? Pero como ves ti este rollito de tanto meme, de contar cousas de pena, pero ao mesmo tempo darlle esta volta? Flipoume dende o inicio, o sea, eu así un pouco de lore dos inicios, eu dixenlle a Iago que sí que iba a colaborar con él, e de repente pasa, o sea, eu tiña unha viaxe ata Marbella, son dali, creo que ia en bus ou ia en Madrid, unha viaxe nocturna destas de 8 horas no autobús, e púseme as cancións en bucle, desto de que fago o subconsciente fago o seu traballo, e eu quede sabendo as cancións. E o rato que estaba desperta, eu estaba escoitando as letras e era como wow, o sea, estaba falando de temas moi similares ás cousas que me rayaban a min, o sea, salvando as distancias porque unha persoa son outra, pero con música moito máis alegre, moito, o sea, como que había unha, non é que chocasen, pero era como unha cousa novedosa para min. E claro, eu diseño moito despois cando íamos falando máis, íamos facéndonos amigos, que era como, tío, houve unha cousa moi clave que é dicir, somos moi parecidos, máis do que eu pensaba, e noto nas letras. Entón, claro, eu veño de facer letras intensas, canción intensa de cantautora, etcétera, con su guitarrita, que si mimi, pero, claro, vin nas letras de Filloas letras moi de cantautor, pasándolas por un filtro friki, e con referencias a tope e memes, e por outro filtro de música hiperpop. Pero ao final a esencia está aí, o sea, as mesmas preguntas, as mesmas inquietudes e tal. Entón é como moi curioso ese proceso meu, que claro, é que falo con moita nostalgia, fai só 2 anos, é como moi gracioso ese concepto. Pero claro, de repente como, ostras, isto, non sei, e ao final, pensar en 22 minutos cando eu escoitei por primeira vez, era como, isto é a típica canción de amor, o sea, de, ai, como te quiero, pero intentando meter todas as referencias posibles nese momento, é unha cousa que eu agradezo moito a Iago, que xa vai a entrar, que é grazas por meter unha referencia a Minecraft nunha canción que ademais esa estrofa canto eu, entón un aplauso. Esto está sendo maravilloso para Chat. Filloas de 22 minutos. Está guapo ou non está guapo? Es que nunca lle dou uso, tío. É que está guapo de carallo, A ver, shout out, pero impresionante a Lara Caeiro, que é a rapada que fixo o vestiario, a Xaime Miranda, que é o director do videoclip, e que me seguiran a idea de decir que queres en 22 minutos? Dice, quero ser un astronauta que camiñe por Compostela. E todos dicindo, que buena idea, Iago. Lo has vuelto a hacer, vas a dominar a escena, vas a ser tal. Pero igual queda así hasta o final da conversa. Este é o look está guapo de 22 minutos. É que está, o sea, primeiro, non me eches, sobre todo a que máis teño controlado, a Lara, así que, bueno, sei un pouco máis, feito un día falei con ela e tal, e coñezo xa un pouco máis a súa faceta de como está facendo xudando tamén nesa parte. Pero é que un puto videoclip con Xaime Miranda. Quere dicir que volvo ao mismo que se pode falar con outra xente que veu por aquí, producir con Juan de Dios, ou estas caralladas que moitos deles son emerxentes tamén fixeron. Xaime Miranda posiblemente sexa a persona que máis videoclips fai en Galicia, creo que non me equivoco se agora mismo facemos, acaba de publicar un videazo con Grande Amore tamén, pero te fai de repente un videazo con Grande Amore
que é unha puta película de vaqueros, un western, non sei que, de repente te saca con Amuevo un lobisome non sei que non ten nada que ver, de repente te saca o videoclip de 22 minutos que non ten nada que ver con nada e me flipa, lóxicamente, esta parte túa da idea, ao que vos fixeches, non? Pero que unha persona como Xaime Miranda, que podía estar centrado en facer con X personas, X cousas e tal, e non aceptar, non? Claro. X idas dicir, pois eu non quero facer algo tan friki, algo que teña de estar... E ao contrario, Veña, pa adiante, me flipa. Vamos a empezar, antes de vanagloriar y decir todo o que ten Xaime Miranda, que me quedaría corto con esto, hai un anécdotón de o día da rodaxe, agosto, Compostela, moito calor facía ese día. Eu sudando como un cocho, e isto polas ruas de Compostela co sol que facía, foi unha rodaxe difícil, bueno decir. E en este que en certo momento me atopo de cara a cara con Cibran Boyanca Costova, porque claro, roda videoclips con Xaime. Que tal, non sei que? Pua, me dixeron que ibas cun friki da astronauta, tal, aí está. Ele estaba, o tipo estaba no barbeiro, cortando pelota e dice barbeiro, que creo que hai un astronauta por la calle. E en plan, el outro me dice, non sei que tal, e como que fuera o comidilla durante todo cortar o pelo, e logo se atopa como os rapaces destos mans que a quen grababa Xaime ou tal, e dicir, efectivamente, filloas. O sea, en plan, me gusta saber que o primeiro contacto que tengo con Boyanca Costova, que é un referente da hostia para que eu cambiara do punk a urbano, o sea, en plan, son eles. En Galicia, o referente que teñen son eles. E como decir, o sea, es un grupo con que yo diría, me encantaría facer todo con eles, sabes? En plan, unha colada, uno que tal, e durante el friki de Compostela, e decir, non me... El astronauta. Pero tamén é certo, de plan, non engano a ninguén. Sabes, quero dicir, tamén no sentido de que así tanto o tío como el ven, si, o seu rapaz é isto. Es así. Non hai máis donde rascar e tal. Non é un personaxe. Sí. E nada, de Xaime solo dicir que isto dixen en Xome Emerxente no evento final, que a gracia é que un fricazo tanto ou máis que eu. O sea, a comunión que tivemos foi de eu decir, sabes que molaría? Un astronauta por Compostela. E cousas con gráficos de Play 1. E non sei que tal. E todo, eu non sabía que todo o que eu estaba dando como ideas, para él era, no, isto hai que facer un videoclip. Ele estaba apuntando, todo... e eu pensaba que estaba facendo un brainstorming. E isto, e non sei que, e tal, e non sei que. E logo vamos, chega o día da rodaxe, claro, tamén outros videoclips máis que des tú. Este tío fai as cousas con gran amor e toda esta peña, é decir, eu non sabía que me iba a topar, pero quedar con ele e decir, bueno, pues a rodar, hai unhas cousas así xa en 3D feitas, non sei que tal, e son estos planos literalmente os que eu explicarei eu. Este tío é moi bueno. Este tío é moi bueno. E a min, logo falaremos do de Spawn, que ese non foi con Xaime, foi con Diego, tamén como papá e mamá, non me podes facer elexir tal, pero é como a nivel audiovisual, a nivel de videoclips, traballar con Xaime foi un antes e un despois. O tema, en pelotazo, eu internamente o sei polas escoitas que ten e cousas e tal, que gusta, pero que te pueda dar este empaque a un tema que además, vamos a falar de eso, é un tema de amor. Sí. É un tema de amor que podía ser que non, Dios, non quero meter no xardín. A ver, eu non quero ser moi directo nos temas de amor, é unha cousa que me propuxe, non, de feito, levo 4 anos de historia como artista e nunca fixera unha canción de amor romántico. E de repente a que fago é un tío vestido de astronauta, todo son referencias a Outer Wilds, que é un videoxogo máis, Tomb Raider, Rayman, Minecraft. A primeira frase é pequena. Que es un meme, ya, claro, pequeña, ¿sabes? Eso ya está, luego tú también todo tan sega, ¿sabes? Como todo está guay y me siento unha cousa que sí que me levarei a tumba de decir de, xa que me metí no fregado de facer unha canción así, que quería facela porque era o que sentía nese momento, que pudera facer o que decías tú, tan no meu estilo, sabes? Non... As referencias mías as tiñas, hai unha forma de contar o amor segundo filloas, es como unha referencia a Dark Souls, unha cosa así, sabes? Que non hai... Pero minutos me encanta. Quédate con quen te diga, ti es Lara Croft cazando lendas. Cazando lendas, sí señor. É que a mí me flipa, dicíamos antes de empezar, non? Que a min falar propiamente dun proceso compositivo non é algo que me guste, non me gusta preguntar por cando se empezou a escribir, por tal. Pero no voso caso creo que é un pouco obligatorio facer este repaso, non? Ou polo menos contar un pouquiño esas referencias, porque claro, estamos falando de que un tema de amor, ti como cantautora e eu como fan de cantautores moi cortavenas e moi que moitas cancións non deixen ser similares porque ao final os clichés sempre están aí e é moi difícil escribir. A ver, sempre direi que facer unha canción de moitas cousas é non sinxelo, pero pode estar, pero unha canción de amor ou de desamor
a estas alturas, con tantas cancións de amor e desamor publicadas, facer algo distinto é complicado. Sí. E no teu caso, neste tema, en 22 minutos, joder, Consiguiuno. é que é unha canción de amor, estás falando de estas cousas, pero estás metendo unha de referencias que a cosa non é como se te ocurren as referencias, senón ser capaz de empacar todas as referencias nun tema que teña sentido. A ver, creo que si, eu así xa o digo agora e me quito isto que todo o disco é unha referencia a un videoxogo que non sou nadie máis que eu polo visto, non, a ver, que hai xente que me escribe e dice que lle gusta o xogo, que Outer Wilds. Outer Wilds vai dun bucle temporal nun sistema solar de 22 minutos. E todo o rato se repite o bucle. E ao final dese bucle, non é spoiler xa, chego a este punto, vale. Ao final dese bucle remata o universo, morre o universo. Pero como ti estás atrapado nun bucle, volves aos últimos 22 minutos. E ese tropo de queda pouco tempo para ver a miña parella ou o fin de mundo ata ese momento que vas a ver a parella, un tropo moito, hai unha canción de Lara Logic que é o fin del mundo ou algo así, tan bueno, Sí. pero non fala de eso tal, pero fala de ser el fin del mundo ese momento tal. Es un tropo que existe, e como podo leválo eu? Pero foi pillar ese videoxogo que tiña super recente, que aparte de que permea todo o disco, logo falaremos deso, sobre todo nas ilustracións de Uxía, daqui xarauta a miña ilustradora Uxía. Guapísimas. mellor. Vos lo dicía antes. É a mellor. Me flipa. Ahora vamos a volver a Sí, esto. sí, Que sí, non vos sí. preocupes que volvemos ao que estás falando do tema. Pero no voso caso, volvo ao mismo. Sodes moi visuales. Sodes un proxecto que depende moito dos directos, depende moito de como se ven as cousas, depende moito de seguir co rollo memes, ter esta idea, non? E a min as ilustracións de todas as portadas o como está todo empacado tamén nese aspecto me flipan porque como que son serias pero ao mesmo tempo teñen as referencias, casan moi ben e venden moi ben o que ti queres poñer, hai cousiñas así escondidiñas, hai detalles, os gatiños, non sei que, estas caralladas postas aí, e o mismo que con Xaime Miranda é capaz de que ti lle digas quero isto, pois levarlo ao efecto da forma moi cercana como ti o tiñas en mente. Uxía, non? Sí, sí, sí. Uxía, ser capaz de levar as ilustracións e facelas de forma como tedes en mente vos que vendan o que vos queredes, un aplauso moi grande porque me parece tamén unha maravilla. É mellor. E unha cosa que nunca contei, perdón que nesta parte fale moito, pero É o proceso, sabes, ti? hai, como dixeron hai moi pouco, unha rapaza que se dedica á comunicación en unha axencia moi importante que hai aquí en Galicia, me falou dunha vez de 22 minutos dicindo é que esta canción é super cotidiana e que todo o mundo se pode ver reflectido como é, faltan 22 minutos para ver a persoa que me gusta. E eu digo, unha persoa foi capaz de ver que cotidiano algo en referencias espaciales, de non sei que, videoxogos, tal. Ese tema é que para min, hostia, falta falar de Deus, pero o mellor tema para min do disco é que é moi transversal. Sí. Tocas do amor, que todo o mundo de unha outra maneira, o amor desamor pode sentirse reflectido, pero é moi friki, pero podes como decidir non escoitar nada desas referencias e quedarte con ese tema de amor cotián, ou decir, vou pillar todas esas referencias. Logo para mí é unha terceira lectura que me gusta moito, o sea, tamén, sobre todo na parte que tú es Lara Croft cazando lendas, é unha canción que fala moito da autoestima e de decirlle, sobre todo autoestima non propia, é decirlle a unha persoa que ves mal, decir, joder, tú vales un mundo, non te estás querendo decatar, estás triste en cama tal, e é como olvídate de todo tal, tú por ti misma vales moitísimo, e iso está tamén en 22 minutos. Eu creo que sempre, por sorte ou desgracia, as letras é o que máis se me ensalza tal, e 22 minutos para min está moi ben. Non sei dicirte si tal, pero está moi ben. Confirmo. Está, o sea, está e mola, joder, o que dicía agora que creo que estamos nun punto no que as vosas letras están moi guais porque se tratan temas moi necesarios, se fala de depresión, se fala de estar mal, se fala de parella, se fala de amor, se fala de moitas cousas dunha forma que é curioso, non? Como estamos nun momento, por exemplo, que falar de depresión ou falar de estar mal ou estou rayado, non estou ben e tal, é cando máis se debería falar e é cando sigue sendo demasiado tabú facelo, e que agora cheguedes vos e me envolvas todos estes temas co jiji, jaja, non sei que, é como un caballo de Troia de no, mira, unha moi boa metáfora. Co bailecito, con jiji, jajás, vou vos a meter esta letra aquí.
poñedvos a pensar. Eu imagínate un tipo no concerto que non te escoitara, que ia amigo dun amigo, tal, está aí a tope, coa súa copa, tal. Chega a casa e di, ostras, vou escoitar as cancións que bailei no concerto, porque no concerto non estaba tan atento, tal. Empece a escoitar as letras e imagino que quedas en plan de... Que? Sabes, como teño esa imaxe mental de alguén que pense, se non está atento á letra, este pensando nunha cousa distinta e de repente pense e digo, ostras! Así que estamos falando disto todo o tempo. E te vou dicir unha cousa, Paula, e ata me dá igual como que non cale na peña. Que creo que esa é unha segunda lectura da música de Filloas que está moi guai de decir de eu non pillei esta parte triste que todo o mundo está falando nesta canción e decir... Verán. Bueno, claro, Verán é deste disco, podo falar de eso, pero é un tema que ten como todo un subtexto detrás que para min ao principio era como moi deep e moi así falar tal. Ninguén se decataba de eso e para min non perdía a canción con eso. Para moitos era unha canción como de amor de verán e cosas tal. Non había nada de eso na canción e iso, claro, creo que está guapo de unha outra maneira, sabes? Están as palabras, o sea... Espera un momento, porque estou aí, o sea, explícame entón o que está pasando con esa canción, porque creo que eu, e isto totalmente en serio que vou dicir, o sea, creo que igual eu non pillei a parte real, o sea, a parte que igual queres transmitir. Vale, a ver, creo que a mellor forma de explicar isto é se ti cambias como todas as... Como está falando en segunda persona, parece que estou falando dunha persoa, de algo tal. Empeza a pensar que non é unha persoa e empeza a falar, que tamén se di nun momento, se fose unha persoa todo sería como moi sinxelo, pero eres un sentimento que me leva polo mal camiño. Entón, deixa de pensar que canto unha persoa e canto un sentimento e pensa que é o sentimento de procrastinar, de, como dice Carolina Durante, joderse la vida que é máis divertido. O sea, es tomar estas malas decisións unha e outra vez conscientemente porque sabes que son máis doadas ou tal, e Verán ten todo ese rollo de me estás camelando, me estás dicindo que vaya por ese camiño, que non sei que tal. Non fala nunca dunha persoa, fala de, pues, vivir o verán, vivirlo intensamente, vivir a festa, e como de repente decir, ao mellor non sei se necesito ou quero isto na miña vida. Que putada, bueno, igual, se me lembro de facelo, igual me fago un zoom a miña cara, porque xuro vos polo que máis queiro, que a miña fillada que a teño aquí tatuada, que eu en todo momento iba por unha persona. O sea, eu en todo momento iba por unha persona. É que precisamente faise a aclaración no puente da canción, que lo di claramente a canción. Persoa, pero basta, como xa levas dúas estrofas, dous retrousos, que estás nesa idea mental, iso pode ser que quede, o sea, alguén que está escribendo, no, é que xa vou fluyendo. Para min esa parte, o sea, non o sabería explicar, pero esa parte non me leva a pensar en sentimentos, me leva igual a pensar que pensas, valga a redundancia, nesa persona de outra maneira. Non sei, como que me leva outra forma. De todas formas, creo que é unha cousa moi bonita, non? Dicías ti que a canción non perde por moito que a xente o vexa ou o vexamos de outra maneira, porque eu xuro vos que pensaba nun amor no sentido propiamente dito da palabra. Eu tamén, pero mola que a xente poidamos levar os temas tamén ao noso terreno, non? Que eu creo que é o bonito tamén, cando lógicamente ti tes as túas referencias, ti tes a túa idea dos temas, ti tes a túa idea de como montar, pero que eu agora, pois eso, que a xente diga, non, pois eu pensei nun amor de verdade, dunha persona, unha parella que tiven eu, de non sei que, tal, este mítico amor de verano, que cando ibas ao pueblo, estas cousas. Tamén é bonito que a xente que digas ti, joder, pois mira, a xente, oye, fixo súa canción. Para min, con que a xente conecte da maneira que queira, para min é importante, o sea, ao final ves, ¿no? De contar esta historia, a min, cando me dixo, pero ti sabes de que Verán, eu que veas en plan de... Claro. Sí. Claro, de repente fue como, no. Esa pregunta ten trampa, verdad? Claro, anécdota loca que ten cabida, que unha vez me falou por Instagram un neno de instituto e me dixo, mira, que estou facendo unha canción sobre artistas galegos, estou facendo sobre Verán. Me podes decir de que vai a canción? Hostia. E claro, foi Verán, non foi a calquera, foi a Verán, que a que tiña o gran, ata agora tiña como o gran misterio e tal. E lle fixen, por eso tiña un pouco preparado o rollo, porque dixen, mira, tú pensas que non fala unha persoa, cambio por algún tipo de sentimento tal, e volve a lela toda a letra e dime se non hai unha correlación, porque non está escrito dunha maneira de que podes pensar que todas as accións que che describo estou solo con ese rumiar que teña a cabeza tal, e encaixa todo, non hai ni unha incoherencia ni en tempos gramaticais, de que dices tú, no, es de repente cambias a escoitala, a lees inteira e dis, sigue funcionando, porque se escribiu con esa finalidade. Ora que dis o de instituto,
falemos de que fai unhas semanas, por medio de que estamos gravando isto, eu non sabía, creo que xa fixeron outro programa máis, ou 2 programas máis publicados con outros artistas, o Yes de Monelo, se non me equivoco, Sí, creo que sí. que dedicaron un programa a falar de filloas. Está moi guai, eso, entonces, mira, es un gancho que te tiro para os siguientes artistas que veñan a Canle. A min o que máis me choca de que empecé con filloas é que xa fun 5 veces traballo de instituto e de colexio. E en plan, pregunta isto, si a xente lle preguntou me podes decir algo de non sei que, ou me podes decir un pequeno audio pa... Eu mandei un audio para unha profesora unha vez. O sea, en plan, e como... Quero que transmitas esa pregunta. E sí, esos rapaces foron increíbles. Además, fixeron un traballo moi bo de recopilar como todo o previo, que fora sacando previo o disco e tal, e como... E que escoitei o cubriron podcast moi ese. ben o que foi o disco, sinceramente. E que escoitei o podcast ese e me pareceu, joder, moito mellor do traballo que podo facer eu, do traballo que pode facer un ATVG, un zigzag, un destes sitios que poden sacar a vosa música ou poden levarvos ou tal, porque estamos falando de rapaces de instituto, o sea, me parece unha locura e me mola. Non sei de quen é a idea neste instituto de que se fan estas cousas, xa digo, despois de ti creo que xa vin outro publicado, 2 publicados máis tamén monográficos, estiven vendo e teñen especiales sobre o Depor, teñen especiales sobre unha poeta, teñen especiales como moitas cousas xa publicadas, e me parece maravilloso que nun instituto se dediquen a facer un podcast de 15-20 minutiños falando de cousas, e aparte, como este caso, que non é simplemente no, fillo, no, se vía que había un traballo de estudio para facelo o máis serio. En xeral, como aplauso a profesores de galegos que están tendo como esta inquedanza en facer estes traballos diferentes e tal, eu fixen hai nada, porque Paulo non podría estar, un benéfico en Cospeito, e había un corcho ali no instituto, porque era un instituto onde se facía, e era con os podcasts en galego con máis escoitas, artistas en galego con máis escoitas, tal, e era como, facían rankings, e bueno, xa, o que os nenos foran a Spotify, a buscar os números, a non sei que, a escoitar as canciones. Sí, hai peña que o está facendo moi ben agora, Dani, o sea que Sí, hai esperanza. Tal cual. Hai esperanza, aínda que as túas cancións, volvendo un pouco ás letras, Sí. esperanza hai, pero bueno, volvemos a falar de cancións, non sei que queres falar agora, que O sea, queres a mí me molaría ahora como Paula que fixera como o que foron as súas primeiras impresións, por exemplo, o de Spam ou a Deus, o melón que queras servir agora. Vale. Pois tamén me interesa. Hai cousas que a veces comentamos, pero tamén esta Pero entrevista que non diga, sirven para isto. Isto foi moi gracioso, claro, eu mandeume as demos destas, das 3 cancións, eu recordo 22 minutos, estaba falando, ai. Despois de escoitar de Spawn e a Deus, mandei yo un mensaje e disse, estás ben? Eso pasou. Oye, todo ben, porque claro, o sea, de Spawn, que é un temazo, a mí encanta tirarlo en directo, o videoclipe foi moi divertido, o sea, creo que a rodaxe, no, corríxome, pero é das rodaxes máis divertidas. Claro, ten Despawn que el face de Despawn desaparecer, entón como, espérate, we okay, o sea, non digo así a un nivel personal, pero como filloas aínda parecía la S palabra, sí que parecía así. La S palabra. Claro, Sí. No, Sí, non o levi, o sea, eu non o levi tan así, pero era como de, porque tamén entendo, o sea, como persoa que escribe letras tamén entendo que nos damos licencia poética de exagerar sentimentos que non estás tendo, pero queda ben na canción, pero era como, oye, estás ben? E como, sí, non vai por aí, pero era como unha cousa de, bueno, xa explicarás ti e tal, pero despois nese sentido foi así, e a Deus xa foi directamente un, pero, o sea, xa saiu, claro, pero era como, pero vamos a seguir dando concertos, ¿verdad? O sea, como, oye, que eu xa aprendí todas as cancións, estou super a gusto co proxecto, non pode ser que de repente me digan... Estou contentísima con que xa non vou a poder claro, sacar... Exacto, o sea, iso, claro, neste caso é só o tema do traxe, pero nese momento de escoitar a canción foi como, perdón, que? O sea, soaba, claro, a despedida. Ata que precisamente daslle a volta no último retroso que como, bueno, pero claro, ata que escoitei ese último retroso era como, que? É unha locura, porque todo isto non é dramatización, todo isto que dixo, mo dixo a mí. Sí, o sea, con ambas cancións. Full transparencia. Sí que é así. A ver, empezamos a que es por The Spawn. A ver, eu mesmo sei cando Unha pregunta. De Spawn, cando cantaches antes en directo? Sí. Ou antes de publicala? Levábanos moi... Cando foi que escoitei por primeira vez? Pode ser no Pride? Ou... En Pride seguro, en Pride seguro. No Pride. Pode ser que incluso antes,
pero Non sei se estive na non segunda sei. vez da Sala Sonar. No. Pois Aí foi no estrenamos, Pride. aí Sí, estrenamos. Entón, a estamos partir de aí, aí. todos os Entón concertos. foi no Pride. Foi no Pride. Que aí xa foi cando me... Por no Festival da Luz e tal, pois xa... A tiña, non, na cabeza. Pero sí que me lembro de escoitar e de quedarme co couso de... Un pouco no que ti estabas a comentar. Non igual na S-Word, Sí, sí, pero sí de... Igual desaparecer, pois... Desaparezco, me vou a medio do monte, desconecto todo o mundo. Non tanto Claro. igual tan extremo, Sí, sí. pero sí que me levei a ese día de... Hostia, de... ¡Ah! ¿Quién era este personaje de los Simpsons? ¿Cómo era? Que hay un de... Contento, pero... no me lembro... Va, da igual. Son moi malos para referencias frikis. Deixellas todas aí. Sí, sí, sí. Pero esa non así, Mira, vou máis a First Dates. Un señor que sale en First Dates e pone contento pero non mucho. E yo... Sí, tal cual, tal cual. True. De como... ¡Ay, qué ritmo! ¡Ah, no! ¡Ah, qué mierda, no! Se non estás escoitando a letra, estás en plan de... Estás, cando escoitas a letra como... Non sabes que cara poñer, pero mola. O sea, a mí en esa dicotomía é que máis me mola dos concertos, sinceramente. Está... Sí, a ver, eu obviamente son consciente. Cando escribo esa rima de decir es puede ser un pouco too much. E me acordo incluso pasar a demo e tal e decir a peña que lle podía sair ou non. A cousa é que es de Spawn como tal, pasa moito nos videoxogos nos que son en ambientes 3D e tal, que a memoria do ordenador peta un pouco e non calcula ben que debería estar mostrándose e que non. Entón hai cousas que fan e desaparecen. E hai cousas que, eso es de Spawn, e logo está el efecto popping, que es de la nada aparece... Spawn, sí. E tal, e eso es un Spawn o hace un popping, por el sonido... E tal, e é como... quería xogar esa... A máis, joder, eu xa fixa a canción de NPC e tal, estou xogando moito ese tipo de narrativa de gráficos 3D, non sei que, bueno, en mitos minutos el rollo de gráficos Play 1 e tal. Entón, con The Spawn vou xogar esta. O sentimento que eu reflectí moito aí es, pues, creo que por eso gusta a canción, porque é algo un pouco xeracional, de decir de en unha situación social que non vai comigo, que ou algo de repente te agobia de estás co curro, co outro curro, no caso de Paula. Non sei que me queres dicir, non entendo. E chegar o momento de decir de, hostia, como molaría estar, que sei, como na habitación esta onde internaba Son Goku, aí todo blanco e tal, e de repente decir que se acerca todo, vou estar aquí. O que para o mundo de fora van ser 10 minutos, para mí va a ser un fin de semana inteiro. É que eso es ter esa opción É que é poderoso ese concerto. sería unha auténtica... Pois é do que falas a canción de decir de... Pois que todo con redes, es esperanzador ese rollo, toca volver, pero como me molaría que eu poder marchar un fin de semana que me cundira como un puto mes. E eu creo que un pouco a canción ten eso, logo para mí ten auténticas barras, en plan... Porque eso é o retrouso, pero logo como vou tocando así moitas outras cousas, e eso te digo, hai un pouso optimista nesa canción que mira que ao principio, os moi principios de Filloas era pesimista e nunca auditaba ter un xiro. No segundo disco de XD me din a licencia de empezar a meter esos xiros e en este vai porque, por exemplo, me comparo co Gran Lebowski, que para mí é un personaje, un perdedor por excelencia, así vou eu no videoclip do que falamos logo, vou con unha bata de abuelo, cambiando de tele tal, quería ese tipo de tal, pero ao final digo de doy un grolo a cerveza para seguir a bailar, e por iso... Sí. E hai un momento en que me digo, por eso quero despaunear, porque en verdad todo importa e a vez todo me asuda, é como non é tan relevante o que eu estou vivir que me agobia agora neste momento. Entón, pa min, ten esa volta de torca. Que pasa? Pasa de sempre, que si vas a primeira escoita Filloas non sei que tal, hostia, te queres desaparecer, vaya locura, tal, bueno, el tema por lo menos é rapidísimo, tal, pero logo tú tes a segunda lectura de que se te posas en tal, igual é o tema máis optimista do disco. É que estás a dar unhas claves moi boa, porque ao final moitas veces non nos agobiamos por moitas cousas, estamos moi mal por tal, e ás veces o único que precisamos é, por eso moitas veces desconectar de redes, desconectar de cousas, é simplemente coller desaparecer, estar un anaquiño fora de todo e volver dicindo, joder, pues nin tan mal. Sí. Moitas veces perdemos eso e joder, recalco, non? Estamos recalcando un pouco esa parte, esa sensación de esta canción é moi triste. Eu creo que se non houvese un pozo de esperanza nas túas letras ou un pozo de, joder, a cousa é jodida, pero pode haber, en ningún momento terías feito estes ritmos.
creo que Sí. é moi claro, claro, porque ao final, se ti o único mensaxe que quixera lanzar é esto es una mierda, me voy a tomar por culo, adiós, venga, É que directamente quizá... o ritmo sería xa o ritmo que diste, me corto las venas. Además, me creo que Sí, ni sí, siquiera sí. habría un valor engadido na obra de Filloa, si no hubiera como o sea, si un tipo diciendo todo es una mierda, todo es una mierda, todo es una mierda y termina tal, es como non estaría portando moito. Eu creo que é algo que é interesante, que esa segunda volta de por que escuitaría eu a esta artista, aparte de que é unha jodida festa en directo tal, non sei que, pois porque o que ten que dicir podo non concordar, eso sempre dou a porta aberta a isto tal, pero ten un valor. Pero ten un valor, non é constructivo. Esa é unha cousa que eu intento facelo na miña vida, entón por eso o fago na miña obra tamén, que é ser constructivo, non lanzar un mensaje de odio nunha canción e este aí, que digo, logo que teña outra persoa que lle des a segunda volta e dice, seguramente con este mensaxe de odio que está facendo eu podo canalizalo a esta non sei que. Vou intentar eu xa canalizalo na propia canción para non convertirme eu eso, dun esclavo dun mensaxe de odio. E eso, empezo falando un pouquiño do videoclip, pero tú como nestes tuveches, Sí. os comentas ti, por exemplo, como foi a rodaxe. Este se fillo con Diego López Curros, eu creo que é o nombre correcto. Nunca o dixen enteiro, pero... Está quieto, así, deixa parpadear. Hola. Aí, así. Compórtate, cámara. Igual eu como me movo tamén moito, Estar aí un pouco... Hostia, imagino Wow. ahora mismo alguén na súa casa, non sei por que está parpadeando, pero imagíname ahora mismo alguén na súa casa dicindo isto está un pouco así... a tomar por culo. Vale. Aí será este... Aí, creo que... se quedou. Sí. Aí está. Alguén na casa dicindo, por favor, quítame eso, que estou tendo unha sensación de estar na discoteca. Sí. Si non, Está sendo unha conversa interesante. si non modo podcast, solo ver un frame de cando iba co atrás. É listo. Que por certo, Apa, xente, eso soy, eso sí. o digo poucas veces tamén, estamos en Spotify. Bueno, volvo a hacer un puto problema con Spotify, que estou a tocar yo de subir podcast en Spotify. Estamos en Spotify. Podes escuitarnos sen problema ningún. Eso ou pagar YouTube Premium, que tamén podes así bloquear o teléfono, vale? Volvemos ao videoclip. Entón, fixe con Diego. Diego é o rapaz agora que na parte visual de Filloas é como a persoa de confianza con que estamos en todo. Hai que gravar un directo, non sei que tal, como facemos tal. É el, o sea, todos parte do traballo que se verá ou se viu tamén do Festival da Luz está feito por el, este videoclip, e é como a nosa persona de referencia de como gravaríamos algo e tal, e é porque entendeu, porque é outro, é mi dream team de frikis. De o tipo, estamos falando de referencias a cine, a película tal, e como todo super friki tal, encaixou super ben. Entón, foi a idea de Spawn, eu tiña unha idea primixeña, que era que desaparezca a xente, mas a xogar un pouco con ese efecto e tal, e foi con el con que lle demos volta de, este falas do Gran Lebowski, este rollo decadente, que tal si cambiamos, o sea, toda esa idea nace con el, foi un proceso creativo xunto, e íbamos a facer sketches con todos os artistas invitados, que falamos de que está moi bo tal. Entón, a partir de se falla a idea, eu creo que xa iría a punto da rodaxe, ou como a Paula lle digo que papéis ten que facer, ou como recibes ti isto? Isto foi curioso. O sea, un pouco a dinámica é canais de televisión, hai un pouco de crítica a esa situación en televisión, que hai xente que está incómoda, e a min de repente me di que eu vou ser unha especie de Ana Rosa Quintana. De hacendado. Pero tiñamos aí, como era a maquilladora? Charlie era maquilladora, ¿no? Super... Estuvimos con Charlie sí. Super, o sea, unha pasada, tiña que marchar, entón foi como o último que fixo antes de marchar, foi maquillarme a min dese papel de Ana Rosa Quintana. Por favor, vede o vídeo, porque ten que ter un sentido eso que se fixo. Entón eu era ese personaxe. O primeiro que fixen foi ser unha científica que falaba de como un certo youtuber quería poñer pelo no queixo. Vamos, aproveitamos, solo un pequeño... Aproveitamos isto porque este é o vídeo como para explicar todas as cousas do disco. Hai como un meme en internet que é un queso con pelos e se dice el queso Xocas. Vale, porque además son uns pelos moi largos, como se fuera su coleta. Foi un meme. Quisen poder por en valor eso, decir de, bueno, que pasa si alguén creara queso con pelos, de queso Xocas, es o gag que hai aí. Claro. Coa gracia, además que me adiantei moito no tempo de que o tío se cortou a coleta. É verdad? En plan, e foi do estilo de xa como o tipo donando os pelos para facer o puto queixo, sabes? En plan, é como, para mí quedou todo perfecto decir, porque quixemos por aí streamer galego, non queríamos chegar tal, é unha referencia al Xocas. Que un día reacciona a esto si quiere. Nos estamos rindo dos seus 4 pelos que ten e de la grasa que ten na coronilla e decir, con eso, un puto queso, tío. Ojalá, o sea, se Xocker acaba reaccionando, sería absolutamente maravilloso. Debe facer. Despois, que era máis... sí, tamén foi unha nena
que mira mal a un predicador que di que os videoxogos son o demonio. Claro, como xogo de Minecraft tiña aí de que era? Era de Roblox. Era de Roblox, Era de sí, Roblox, era aí había unha certa afinidade, pero sí. E despois, claro, era que si un anuncio de teletenda da silla gamer na que podes ir ao baño, se necesita ir ao baño. Eso sería unha maravilla, verdad. Buah, papel estelar de Amoevo como señor Facha. Buenísimo. E señor desubicado e señor facha, que lle quedan moi ben os dous. O de Amoevo tamén. É que ese videoclip mola por todos os papeles, por todas as cousiñas que salen. É que era... El Amoevo facha non existe, el Amoevo facha 2 puntos. É que literalmente eso, tío. É que tal cual, o sea, despois, bueno, o home peixe. Que bueno, tamén, o peixe moi morto, como se fora Black Alien e tal. Exacto. É que máis... Bah, estou me deixando algunha, pero é que... Sí, pero esa na que reaccionas como a de Roblox era de los Nintendos, que es ese predicador evangelista, Josué Irión, que eso fuera moi viral en ese momento. Es como intenté, de feito teño un comentario aí como un like aí, que alguén en YouTube me dixo que buena la refe a Josué Irión, tío. Pilláchelo, estabas aí, non sei. É que pa ti ten que ser unha maravilla cando alguén externo a ti que non te coñece de nada chega e te pon como este caso un comentario e dis ti. É unha chapita de validación. Nese momento digo, mereceu a pena todo. Claro, mereceu a pena todo. Lóxicamente, ese comentario non che das non dá os cartos para pagar as cousas, pero é como, vale, eu collín esta referencia, pero hai unha persona polo menos que a pillou. Xa está. Sí, para min é todo, e de feito me jode cando hoxe, co que estou facendo moito, de destapar moitas pequenas cousas que aínda a xente non se decatou e tal, non pasa nada, pero as que sí, que goza, cada me escriben la referencia esta es buenísima, tío. Sí, estivo ben, me gustou esa. Fai pouco estamos falando do videoclip e dixeronme o mellor papel que fixese foi o de nena, iso como, sí, en plan... A verdade que estás bueno. Claro. Pero sí, foi curioso ese videoclip. E a canción é que é un temazo. En directo funcionou sempre super ben. Día 1, sí, dende día 1. Hai cousas... Sempre se matiza un pouco en cancións. En 2 minutos acabamos como... Paula canta parte desa canción. Porque funcionaba moito mellor que eu estar quedándome sin aire todo o rato tal. De Spawn, versión de día 1... Bueno, logo sí, metes os sintes e tal, pero quero dicir... Sí, no, pero que era de toda Spawn a estaba cosa feita como... para os directos. Compuxen tamén un pouco por eso. Creo que a máis acelerada de todas. Tiene unhas referencias moi claras para ese tema, que eran... Non eran temas calqueras dun artista tal, piden hits de artistas. En plan, quixen ir a un tema destos a priori que van a metrónoma e a tope tal, e nos quedou algo parecido. É un tema feito por e para directo. É moita caña. Sí. É moita caña e queda guai no ritmo. Como que rompes un pouco o directo, porque sí que elevas as pulsacións, elevas as tuas pulsacións, elevas as túas, elevas o do público, como... Sí. Veña. Para mí no momento de tirar de Spawn é como, aquí xa estamos. Sí. Aí xa botamos moi ao principio. Facemos Sí. este rollo de... O sea, de Spawn de feito... O sea, ainda estamos facendo os directos tal, pero podría ser que moitos artistas utilizan esa canción para empezar directos. Esas canciones de que son puñetazo aquí, por exemplo, tal, que me acordo Día Espectacular de Familia Camaño. E unha das cancións máis rápidas deles, tal, non sei que, utilizan para ter o público aí en plan de estás na barra, tomando aí no festival, e de repente empezan con esa que mola moito e é moi rápida e dices tú, xa tengo que ir correndo tal, pois me imagino o de persona que de repente de Spawn, que deste disco unha cousa que nos ensatamos tal, que se aperdan por estar na barra, es ese tipo de canción que se busca, eso dura moi pouco, ademais, e é... Pero axuda para activar, despois sí, xa podes regular, baixar o ritmo, regular un pouquiño, esperar para esa rotura final, elevar todo, pero sí de... Hey, empezamos aquí, veña, e despois sí, baixa, pero o que dis ti, no, a barra no. Todo el mundo para aquí, que como te pierdas un segundo, se va todo. Total. Algo cousinha máis que queiras así de... De Spawn un pouco máis, eu creo que podemos ir... rodaxe, o tema en directo, sí. Que podemos ir un pouco con Adeus. Vamos chorar. Con adeus, pero non... Imos a chorar. Non nos vamos a ir da conversa todavía. Queda pouquiño xa xente, pero non é un adeus da conversa, vale? Non é como... Non acaba a filloa, non acaba a conversa, non acaba nada, vale? Pero sí que vamos a entender un pouquiño máis o que hai aí. Vale, eu adeus eu quero empezar primeiro por, que xa fomos falando todo, e agora me paro un pouco máis nas portadas. Vale, todos os sinxelos e todo o disco tal, pois tivo portadas e un traballo que é a última gran referencia a Outer Wilds, ese universo se está morrendo, entón, que pasa cando morre? Pois que morren todas as estrelas, é o último que se vería un firmamento cada vez máis pechado, porque a millóns de anos luz morreron todas as estrelas. Por unha cousa que pasa en todas as portadas de disco, ademais creo que no orden que foron saindo. 22 minutos, un ceo super estrelado,
de Spawn, hai menos no ceo. Creo que está A morte vai comigo por aí tal, empeza a ver moi Claro. poucas estrelas. E o último é Adeus, un ceo totalmente baleiro de estrelas. E unha narrativa que se quere facer coas portadas, para que vexe as cousas que eu penso de tratar. Esa portada é unha escena final de Evangelion. É The End of Evangelion. Estou unha figura e non ves que non é Paula, a rapaza porque estou. É Asuka de Evangelion, sabe? En plan, non que estou ni facendo moita metáfora tal, Exacto. é así. E a última gran cousa de Adeus é que o retrouso non é meu. É de un colega que hai moitos anos el decidira facer un disco de cantautor e que non sabía como gravalo e a mí me dixo feite produtor, que basicamente lle puxen 2 micros, non sabía o mesmo que se agora, non sabía nada. E el ten unha canción que se chama Adeus. E o retrouso é prácticamente o mesmo, só tiene que cambiar un par de palabras por métrica e ese xogo de Adeus, todo isto remateu e o último retrouso, hola, e aínda así en motivos polos que estar aquí. Entón foi unha homenaxe que, bueno, Adolfo, meu colega Adolfo, o proxecto que el tiña era Dolphin Acoustic, pero obviamente lle pedín permiso e tal, e se sentiu como super agradecido que lle collera eso. E un tema está guai, a propia melodía que soa é a melodía deste episodio de Outer Wilds, en plan, todo o rato outra vez, volven meter 1000 capas de referencias, pero basicamente quitas todo eso e é unha canción que tamén é un tropo que existe, é unha canción de despedida. Sí. O que dices tú, que falábamos tamén antes de tal de podo chegar a entender 22 minutos por un tema de amor, podes chegar a entender a Deus por un tema de despedida e todo o mundo vai entrar en eso e todo o fricada que contei antes que dixeches wow, o plan de días no, nunca me pensara hai mil cousas, pero o bo é que podes como irte ao básico e decir, o sea, levar a unha idea que é moi universal, eso que quero decir. Sí. É que eu gusta, lembrando as palabras que dixeches ti fai un momento escoitar, e pensar en, buah, se acaba isto, que queres dicir, porque sí que dá lugar a eso, non, xa non tanto o proxecto, senón es que esta é unha despedida porque aparte, joder, as despedidas despedirse é moi complicado moitas veces de unha parella, dun amigo, do traballo, dun proxecto, é complicado e creo que esta canción joder, mola que poida ir cara unha idea de despedida a que cada un pense na despedida que quere. Eso está guai que se poida facer e que e volvemos ao mismo con referencias, que non sexa a típica canción de despedida, no, senón que están aí as cousiñas, están as capiñas, están aí de te lo voy a mascarar un poquito, un par de cositas, pero no, es un adiós. Sí, e antes de que comente, pues, como te sientes tío, tocando e tal, o único que sí que é unha cousa que me gusta moito de Adeus é o que pasa en calquer proceso creativo, non é que eu faga isto tal, pero para que a xente pense tal, é ir do concreto ao xeral, ao universal, o que todo mundo pode entender. E para min Adeus é unha cousa que a min como artista pois me fala moito da ansiedade desa canción e de como que tamén escalara todo isto, escalou o nivel de exigencia que eu igual me autoimpoño e o pasas mal en parte do proceso, pero que ao final acabas dicindo quero seguir. A miña era un sí que non pasa nada, era unha despedida o sea, das veces que pensas en despedirte do proxecto, eso é transversal aí, pero pode, como acabas de decir tú ti, e nunca pensar tanto que alguén poida facer propia esta canción e isto era unha despedida. Esta canción para mí representa moi ben cando rompí cunha parella, cando perdín a un familiar, que de feito a canción fala deso, está guai, que algo de a miña forma de entender a despedida se tocan varias cousas tal, pero non tema tan concreto como é o musical, para moita peña poda significar algo máis e iso que creo que é por lo que merece a pena facer música e que mola volvendo ao mismo, é moi recurrente porque é moi recurrente na vosa música, pero que haxe unha despedida que non sexa necesariamente triste, no sentido de sí, a letra te pode levar a tristeza, pero que a veces tamén eu sempre me lembro que falamos de despedida, decías tú despedirse un familiar e demais, eu unha persona que non era familiar, pero era moi cercana, é un amigo do meu pai que tiña unha librería na rúa Play Cancela en Coruña, unha librería moi pequeniña, e para mí unha das personas eu sempre de pequeno me lembro, sempre iba con meu pai, sempre me daba cousiñas, íbamos a comprar periódico, e me daba regalos e tal, e feito regalo unha camiseta do Depor, un montón de cousas. E sempre me lembrarei cando este home morreu, tivo cancro e morreu. E fomos ao seu tanatorio, aí a despedida e tal, é unha persona que tiña poucos amigos, éramos os que estamos ali, era prácticamente toda a xente que o coñecíamos e demais. E
casi nos chaman a atención porque pasamos toda a noite ata que pechamos o tanatorio o día seguinte que foi a cremación a risas contando porque é unha persona que tivo unha familia un pouco jodida e demais e a súa exparella, un montón de movidas e el ata que pasaron unha serie de cousas non saliu a vivir o mundo falamos de que unha persona que saliu a vivir o mundo con 40 e pico 50 anos o sea, imaginémonos isto claro, contamos anécdotas de a primeira vez que comeu pulpo con 50 anos a primeira vez que non sei que estas cousas, e claro, estábamos nos no tanatorio e era como, joder, vale, está él aquí pero estamos lembrando esas cousas e era de rirnos, pero de do bonito que era e foi como, joder, estamos despedindo unha persona estamos moi tristes porque o queríamos moitísimo, sufriu moito nos seus últimos anos e o pasou moi mal pero estamos despedindo con ese cariño de como de todas esas cosas e é como, joder, pois mola poderse despedir de alguén ou ter unha canción de despedida que non sexa necesariamente de vou a chorar de por sí, senón bueno, despedirse con ese toque un pouco máis divertido, un pouco máis menos serio, que mola ter esa posibilidade de moitas veces pensamos na morte ou na despedida de parellas ou demais como o momento triste e horrible, é unha pena e a veces fai falta darlle un empaque máis de, oye, si nos despedimos tal, pero ten que ser así, venga, sí, etc. Adiante. Está guai. Total. Eu sí que quero matizar que neste caso Adeus non me parece, o sea, como unha canción que leve a despedida ao divertido. No, pero sí que é verdade, o sea, estabas dicindo eso de canción de despedida e tal, mola poder facer unha canción de despedida sen sentir que é unha despedida, o sea, o que ti dis, compuxéchela dende ese prisma, pero sen ser unha cousa de xa está, non vou dar máis concertos, obviamente vais dar máis, pero como ese eu tivese que deixar filloas, escribir esta canción. Entón, a anécdota que teño é que das primeiras veces que empezamos a ensaiala eu era literal pelos de punta sentir en plan de voume baixar a cabeciña fago unha cousa moi sinxela na guitarra bueno, sinxela, pero para min non é tan sinxela entón era como, eu super concentrada aquí en plan de non mires a outro lado e da primeira vez que estábamos estrenando a canción que estaba toda a familia era como, eu non miro para allá eu non miro para ningún lado cando levanto a cabeza estaba toda a xente prácticamente a pique de chorar ou chorando, amigas miñas que tiñan vindo a vernos tamén en plan de e Iago e eu mirámonos en plan de bueno, agora festa sí. Era como esto como que dices tú, como el repunte cómico en todo esto hai unha anécdota de que eso, que a primeira vez que estrenamos nos casi jodemos un concerto por tirala, porque es que baixamos tanto de pulsación o concerto tirar esta canción e é tan triste e hai unha conexión e eu a mí me costa tirala sen chorar. O sea, é chungo, pechos ollos e tal. E hai un momento tan de comunión que dixen, isto non se remonta. E tivemos que cambiar todo. E minha xente que potente esta canción, eu creo que das máis potentes que fixen, que digo que nos condicionou todos eles. De decir, nos non podíamos, nos facíamos, es que está guai porque é deste disco, está guai. Nos facíamos Adeus e 22 minutos. O empaque de 22 minutos era nulo. Porque viñas de estar tan así, que tirábamos como das mellores cancións do disco e todo o mundo era, bueno, hai que ir reactivando ese tal, non sei que, e que metemos foi unha canción entre medio de transición que ademais é moi boa no sentido porque non é ni moi rápida ni moi lenta, metemos Harvey aí agora e de momento como estamos facendo e permite a peña reconectar tal, e xa no segundo retruso de Harvey cantarán con nós tal, e o momento que temos a peña aquí arriba porque Harvey termina moi bonito e todo o mundo cuando corea o nome de Paula tal, de verdade, tedes que ir aos concertos de fillas tan guapos e cando terminas eso, durante 22 minutos entra como un cañón, pois nos condicionou muitísimo porque non sei se é bo ou malo porque tampouco é algo que eu quería conseguir, pero pasa, é un momento moi solemne no concerto pero o guapo é cando pasan as cousas porque o mismo que a unión vosa que dicíamos ao principio surge así porque sen pensar directamente que era o tal, surge todo moi natural que se cree unha situación íntima nun concerto sen buscarlo, de repente de estrear e todo o mundo aí a chorar porque é o mismo é porque a canción chega a xente o sea, que é jodido despois para faceros el lead e todo, esa putada pero ao mesmo tempo é como, wow, a xente entra no tema. É que, por exemplo, Harvey que dicías antes, Harvey era a canción intensita do concerto. Despois estaba Feliz Xoves e Harvey estaban aí, o sea, a nivel de pois tiña o seu discurso aí de, guau, pois saúde mental tal, de repente temos Adeus aí que como, guau, e pensábamos que Fillós era intenso nas cancións lentas e de repente saca isto. Pero eu, o sea,
a medida, claro, que é a que menos tocamos en directo, porque foi a Sí, última que sí. metimos no set, pero eu teño clarísimo que, o sea, encántame tocar en directo. É duro, o sea, é como, ostras, pero sei perfectamente tamén, por iso que dices, para min é moi sincero, porque eu fago así, e xa está, para ti defendelo a nivel de cantar ten que ser moi complicado. Entón, pero creo que tamén como un reto que interesante de poñerte, sabes, no de ir subindo peldaños, no de no terceiro disco xa chegaches ao sonido que querías, agora vamos facer un pouquiño máis difícil a interpretación dos concertos, que de repente tes isto, que a ver como defendes. Sí, está moi guai, a ver, que decir, nos tampouco tocamos tanto como artistas, de feito, o chamamento que nos temos con este discazo es tocar, é o que queremos movelo e así tal, pero un momento que sí que tes esa sensación de, bueno, te comentaba que fixemos un sistema de sonido tan pro a raíz destos festival tal, non xa sabíamos como se facía o tema dos directos tal, e me gustou ver un repunte de hai algo máis, de non me podo conformar con isto, a Deus me sorprendeu moito, para ben ou para mal, que de repente condicionou todo e decir, quedan moitos primeiros momentos no que queda con filloas e tal, bueno, obviamente no punto no que estamos solo van a ser primeiros momentos, pero me gustou que moito, para mí o broche, de feito, se non me equivoco, é a última canción do disco. Tú deberías saber, pero creo que sí, creo que un broche como moi guai. E se non o hai xente o que podedes facer para descubrilo e desescoitar o disco, aí está. o escoitades sen ver o setlist, o sea, poñedes o disco, non mirades nada, e cando digades, xa empezou outra vez a primeira canción, decides, pues el hijo de puta non era la última, E metiba aquí. e a mandarle un privado, entonces en Instagram, e decides, Sí. fillo de puta, dixes que era a última, eu pensei que era a última, e non. Claro, cando empecé a chorar, aí era. Sí. El pibe que chora con 22 minutos y dice, ¿qué? El pibe que no sabe dónde está, desubicado. Y nada, creo que das cancións novas, o que eu quería decir, o dixen tamén. E se non, o que podemos facer é, se queda alguna cousa, facemos outra conversa máis adiante e se explica o que quede por aí. Eso está guai. Non sei que es alguna cousinha máis así dos remix ou alguna cousa que queres así comentar máis ou algo, ou falamos, porque estamos aquí falando dos directos, estamos falando de tal, hai directos. Hai directos, sí. Claro, o día que salga este... O día que salga este vai ser a semana, porque isto é Sí. unha jodienda, menos mal que estamos grabando guai, porque as cosas que mola é cando grabas algo, pero non vai salir esta semana, pero vai ser un día e como, cando é isto, vai a ser este sábado. Vai a ser Sí. este sábado. Sí, vai sí, ser- vai ser este exacto. sábado que vamos a Lugo, sí. Este sábado. Ah, claro. Sí. Pablo, Pablo, este sí. sábado. Este sábado. Este sábado Dormí moi 22. pouco, Este teño unha cadera pequeniña, xa non durmo, o sea, perdón. sábado Es mamá, 22. es mamá. Este sábado moi guapiña cadera, que me ensinou a Lindísimo. Fondiño, é unha beleza de Non me caderiña. deixa dormir, pero ai. Bueno, perdón, este sábado. Sábado Sábado 22. Xente, igual non me... O sea, acércome porque non me fago zoom. Ide ao concerto porque ten que alimentar unha boquiña máis, vale? Sí. Por Sí, favor. hai moitos animais en casa, Hai moitos animais en ambas casas, cuidado, Hai moito pienso que mercar aquí, Que Non pagades por min, Que é caro o pienso, incluso o pienso se vas ás marcas baratas, eu teño un gatiño que vive cos meus pais agora, e se vas ás marcas baratas da igual, é caro. E os gatos, por exemplo, son moi fillos de puta, porque como lle cambies o pienso, teñen un pienso, olvídate. Barras, os meus son así, barras. Pero son Qué delicado. son los animales máis bonitos que hai en el mundo. É a miña cadera. E a súa cadera. Pero os primeiros gatos. Fan de fillos, team gatos, non vos deixedes enganar agora, Nin todo, o sea, porque hai que elegir. Bueno, igual despois vos pregunto para elegir, non? Vale. Cuidado. Ai, no. Sábado 22, este sábado 22. Sala Llague de Lugo, Sí. xunto cos maravillosos Verter GZ. Sí, vai estar guai, sobre todo porque tocan eles, está guai. Iba a escoitales a eles, a non deixar. Claro que broma. a nós internamente tamén nos sirve un pouco como presentación no oficial do disco. Iso va a estar moi guai, o sea, para moita peña vai ser primicia e tal, porque a que saí probablemente co disco Mediocre 2, es así que en plan, a xente non nin esperaba, a mellor xa estaba todo o disco cos avances tal, pois esa a poderán ver ali e non se pode como contar moito porque esta é unha mierda, hai tiempos, industrias e cosas e tal, pero que a priori creo que vai ser un gran verán. Nos molaría que fora máis, que en plan se nos chamara moito, pero bueno, yo creo que va a estar moi ben. Creo que vamos a estar en escenarios moi O guapos. sea, hai que estar atentos ás redes, Sí. non? Sí, Que isto un pouco putada, non? Porque ao final o problema moitas veces é sabedes, ou os artistas sabedes, vamos a este festival, vamos a este outro, vamos a tocar nesta sala, vamos a tocar tal, e claro,
non se pode porque os festivales teñen os seus tempos, porque as cousas... Tens que esperar, sí. E é como... porque seguro que xa sabedes algunha data que se agora a xente se a decides a xente vai dicir joder, pero claro é como o ter o traballo aí xa feito para poñer, é como é moi parecido. É que tal cual, ¿sabes? eu a min, por exemplo, unha cousa que me pasa cando, que por certo, todos os artistas que queirades mandar máis cancións para que eu escoite os discos antes de que os publiquedes, facedo, vale? Pero cando me pasa eso, e a mellor para Mundo Sonoro, con quen colaboro tamén, e algún artista me manda algún tal, é como mierda, quiero poder falar desto. Feito, recomendárselo a todos os colegas. Pasoume agora cun disco que non sei se está publicado xa cando vai salir, non vou dicir por se acaso, que non sei cando sale, que escoitei outro día, de feito, a esa persona mandei un meme, fixen un meme, o meme de ir no bus e hai un contento e o resto triste, e puxen o contento vai feliz porque está escoitando o disco de e os outros non saben que está o disco tal. E é como, joder, guai, pero é jodido ter esas cousas na cabeza non poder, é como, Dios, quiero e non puedo. Tal cual. Sí. Eu pido permiso para dar moito cringe. Dale. Sí, Gente, se vienen cositas. Sí. Gracias. Yo literalmente ese meme ahora mismo, pero está guai eso, e as cousas que están pechadas como as cousas que están por pechar, o sea, creo unha boa, joder, que outro día vin, porque non os subimos a redes, como o recopilatorio, tengo que subir un día stories de todas as datas que fixemos do 2024, que a primeira eran quentando motores porque estaba o disco paralelo, era quentando motores, e fixemos como datas moi dispares de tipo esa de sala, de festival, algunhas máis estilo festas, que eso fan, que en Galicia fan moitos grupos, en plan tamén, e como tan polifacético o proxecto, porque a carallada de borrollo sempre entra en calquera lado, e é como do estilo de, obviamente, bueno, toda a xente que te escoita son promotores de eventos, eu sei, no? Pero tamén é o boca a boca, tamén é dicir de, hostia, eu teño un colega que está na comisión de festas ou así tal, que están revivando o rollo do seu pueblo tal, non sei que, ostras, non o tivera pensado, pero Filloas é un proxecto, así non estamos pensando agora que estamos falando do Festival da Luz, Filloas como o seu concepto de festivales de tal, es que a nos o que de feito se nos deu moi ben ese rollo de as festas, eso creo que está moi guai, salas, en plan, non é que se empequeñezca o proxecto, excepto que non pode utilizar a bandirola, pero o resto aí, as salas funciona de caralludas. É que hai unha realidade, non, hai música que solo sirve para X festivales, hai música que gaña moito máis en salas e en un festivales se queda pequeno, o sea, se queda grande, perdón, como este grupo en festival, como que igual precisa un ambiente máis íntimo, no voso caso, a realidade é que unha sesión vermú a poder facer de puta madre, un peche de festival o poder facer de puta madre porque máis alá de que se chore un pouquiño con adeus, pero pode despois remontamos. E alegría, se tes que abrir un festival o pode servir perfectamente, no medio tamén podedes estar, e eso está guai. De feito, hai unha camisetiña dun festival que este ano creo que xa teñen todo pechado, casi pechado, o Sadomar, Diego, Jairo e demais, xente que está de Marcos e toda a xente que está no Sadomar, dixo Dani, non me dixen eu, dixo Dani. Aquí, de feito, eu teño unha movida, porque eu sempre direi, houve unha época na que dixe, joder, pois non me meto a facer aí non un festival, pero organizar alguna cousiña así en salas ou tal, e digo, non, o sea, non o fago porque seríame moi jodido elexir de, que se fago unha primeira edición e a quen levo, claro, porque se levo a Filloas a Moevo, despois levo non sei quen, pero que tamén quería levar a este, pero que como non leve a este, porque realmente facer un festival fai na sorte, e tal, en plan, mira, foron os dados e non fun. É jodido, pero teñen datas, pero escribides aí ao correo que está no Instagram, mandas un privado e se organizan para máis datas que, oye, se tens que facer moitas datas, pois moitas datas. Vou fichar a Se hai que facelo, home, habrá que facelo. Non contaba con tocar todo o verán, pero sei que se ten que ser, eu pago o sacrificio, eu comprométome que se hai que facelo. Se hai que tocar xoves, venres, sábado e domingo, pois se toca todos os días. A ver se lle vai facer. Que mal. Que sufrimiento, verdad? Que está todo o verán sen parar, e ter 50 datas, 60 datas nun ano, 70 datas. Demasiado pienso sería iso. Por favor, non comen tanto os meus gatos. Que contraten a outros músicos en Galicia, que hai moitos. Pienso top, xente. O sea, estes gatos que esa cadiña vai comer, pienso do mellor. Pero poñendo peche.
Vale. Non sei se hai alguma cousiña que queredes falar do proxecto, algo que quedase no tinteiro, alguna cousa... Eu o único que quero facer, pero se xa é peche, No. é agradecer. Ah, no, pero entón, agradecimento do vídeo. Non te agradezo, o que? Todavía no. Vale. Todavía no, porque Pobrito. vamos, eu non sei se contigo xa tiñas preguntas psicolóxicas. Creo que non. Preguntas, Creo que non. un cuestionario psicolóxico que teño eu agora. Vale. É un No, cuestionario vale. psicolóxico. Non, porque solamente, eu sempre digo, vale, isto mismo, a xente que me ve todas as conversas, si, sempre repito o mismo, si, os novos, isto é lo que hai. Eu teño as preguntas típicas como Broncano. Vale. Que pasa? Eu non pregunto por cartos, por lo que estamos a falar, porque me parece un pouco preguntar por cartos aos proxectos emerxentes, é como... Me cunde. No Moi quiero... boa pregunta, Por qué? Oviar. Que son iso? Claro, efectivamente. E despois outra parte, esta é por pensar en vos. A dos cartos é por pensar nos que vides a miña casa, parte literalmente, que esta é a miña casa real, onde eu vivía moitos anos. Aí non se ve que tapein, pero hai fotiños aquí detrás tamén hai fotos mías de pequeno. Bueno, a cuestión, non pregunto eso por vos. E non pregunto as das relacións sexuales porque eu non me... Tamén por meterme na vosa vida, pero sobre todo porque eu non me quero afundir. Porque a mínimo dato que poidades dar cada un dos convidados vai ser como... Joder, eu vou dicir... Pois, adeus, sabes? El sexo 2, cuidado. Sabes? É como mierda. Entón, eu olvídome dese. Entón eu dixen, joder, quando teño unhas preguntas típicas, entón eu dixen, pois son as preguntas psicolóxicas, porque vamos a aquí faláchedes, explicachedes o proxecto, explicamos as cancións, podemos ver como estades mentalmente ou a priori como estades por lo menos a hora de escribir, pero quero saber se sodes psicópatas ou non. Ben. Para eso, eu Que medo. collín 4 preguntas que a priori son unha gilipollez e a final tamén son unha gilipollez. E efectivo son. E efectivamente o son, pero collín e falei con universidades. Eu saquei cartos e contratei estudios en universidades, a Universidade de Pontedeume, a Universidade de Carballo, a Universidade do barrio de non sei, non me lembro ahora, perdón, a xente desa universidade, dun barrio de Lugo, varias universidades destas punteiras, e dixen, mira, quero isto, facedeme un estudio, collede xente e dademe uns parámetros. Entón, dito isto, ven moi ben para a hora na que estamos facendo isto, vamos a cenar, vale? Vale. Estades vos na vosa casa, non estades aquí, porque eu Vale. aquí realmente, en la que vos quera convidar algo de cenar aquí, nesta casa non hai nada, estades na vosa casa. Vale. Tedes dúas opcións para cenar. Un cereales con leite Vale. ou baixar a un restaurante que ten a vosa comida favorita desa pola que mataríades por poder comela, pero con dos condicionantes. Tedes que ir e volver camiñando media hora baixo a chuvia e aparte, o sitio ten unhas condicións higiénicas un pouco cuestionables. Que preferides? Cereales con leite. Hostia, que un depende de manual, pero entendo que non che podo contestar o depende. Tes que Aí decir- onde se ve o psicópata. Buah, pois che digo unha cousa, eu polo meu kebab de confianza, a mi sitio del kebab, máis suce de Compostela e vouche unha hora, a hora inteira, camiñando, ida e volta, sí señor. Vale. A min a clave foi baixo a choiva. Se non choves, pero non. Que flipa chuve. Siguiente Que non pregunta. vou dar de psicópata xa. No, En plan, eu non hai máis estaba de preguntas. quen é o psicópata. Non hai máis preguntas. No, pero que pode ser tipo, se veo aquí. A clave sempre do psicópata está nesta pregunta. Esta é máis importante. De feito, Vale. está bona deixar para o final. Vale, Vou cambiar a orden hoxe. Veña. Tortilla de patacas. vale. Con cebola ou sin cebola? Con. Obligatoriamente con cebola ou... No. Poderías- Son tolerante, pero se podo escoller, cando as fago eu, con. Pero se ahora eu saco unha tortilla e non ten cebola, non terías Claro que problema. sí, no, para nada. Pues son moi difíciles de contestar todas. O sea, quero decir, está moi rica con cebola. Vale, pero eu cando cociño fago sen cebola. Eu vou contestar sen cebola. Vale. E moi feita, estilo Betanzos, un punto intermedio. Betanzos. Intermedio feita. O sea, intermedio para E arriba. que é do sur, é do sur. Esta É do sur. cosa complicándose un pouco, E agora, o sea, tortilla vegana non pode quedar estilo betanzo, o sea. Correcto, o sea que- correcto. Estás Agora condicionada. Agora xa, o sea, pero na altura tampouco. O sea, tiña que estar ben o Vale. feito. E ahora vamos que a pregunta que marca todo, porque agora mismo podo dicirvos que estades... Los dos tedes un puntiño de psicópata. Me gusta. Estades un puntiño de psicópata. Outro, estamos, por exemplo, agora, estamos aquí e tal, pedimos unhas pizzas, non vamos a facer hoxe porque non se pode salir de festa hoxe, pues se pode, pero igual mañá no traballo non estou moi activo, pero pedimos unhas pizzas, comemos unhas pizzas, Vale. tal, pizza a como que irades, se acepta incluso pizza con piña.
ese é un melón que un día abrirei. Pensé que iba por aí a pregunta Sí, psicópata, tamén, pensé eu que iba a tamén. ser esa, pensé que iba a ser No, esa. porque eu era moi hater da pizza con piña e agora non me gusta meterme nese debate porque non a volvín a comer, teño que dicirlo. Pero chulo. Pero A comín un día. gustouche. E dixen, Nin tan mal. o sea, non a volvín porque non me chama, pero a comínse e dixen, A teñen como se Non fose o entendo- demo, é como a ver, pode non gustarche, pero tampouco é que se xa pa tanto, non sei. por aí non vou, pero Come ese é un melón que un día habería que abrir. Pero comemos as pizzas. Ujú. Sobran os anaquiños porque nos pasamos pedimos 4 pizzas, non sei que, va, sobran os anaquiños. Salimos de festa. Vamos por aí, tomamos unhas bebidas espirituosas, unhas cousiñas, tal, volvemos, bueno, media de madrugada, primeira da mañán, cada un cando tal. E volves, porque sempre pasa, non? Cando bebes bebidas espirituosas ou incluso sen bebelas, pero esas horas tes así esa fame, non? Esa cousa de esa cousiña moitas veces. Chegas, tedes eses trozos de pizza que sobraron. Primeira pregunta. Contemplades eses anacos de pizza que sobraron da noite, comelos, sí ou non? Sí. Sí. Vale. Que eu sei que é óptimo deixalo para o día seguinte porque non o estás disfrutando. Pero os como. E ahora a pregunta clave. Fríos, eses anaquiños de pizza, ou quentes? Xentes. Fríos. Vale. Psicópata. Psicópata la Paula, Espérate, porque igual marchas fora, o sea, igual marchas fora, quédame con ese dejar bien, marchas fora. Como quentas esa pizza? A ver, No, a ver no, o sea, aquí ni medias tintas. Como quentas esa pizza? microondas, pero déixame que me No, explique. No, Bebín bebidas espirituosas, ti te crees que vou coller unha sartén? pero por que quentas? O sea, por que quentas? Por qué? Mm. O sea, vamos a ver, bebiches bebidas espirituosas. De verdade che parece boa idea comer chicle? O sea, vas comer chicle? Pero frías tamén. Pero como que a pizza fría non é chicle? Te metes no microondas e a pizza queda así. Eu quero te moito, esta sabra indefendible. No sei, no, o sea, no momento en que vi a cara cando E dixe espérate, quente, porque digo, isto é o máis importante. Tienes, porque eu aí caí un día. Caí un día porque eu, a Iago Blanco, é moi bo produtor, dos mellores produtores que hai aquí, traballazos da hostia con Derrapas, traballazo con Capital Moscov, con Atún Blanco, con MJ, o tipo é maravilloso, te conversas con él publicadas aquí, lo quiero mucho, me lo paso moi bien con él de fiesta, absolutamente maravilloso, pero nunha conversa contoume un truco que eu, nun momento que, porque todos somos un pouco psicópatas ao final, dixen, voulle facer caso, porque contoume dunha forma que diste, guau, isto, un vaso de auga. nunca fixen. Pero sei que existe ese truco. Fixen un día. Tirei a pizza. Tireina. Como é o truco do vaso de No, agua? o sea, a ver, eu escoitei que como se vas quentar pizza no microondas, Sí. xa a postos, pois como que queda mellor e non Porque está mala, porque se poñes a un humidade, vaso de non sei que, é como se de feito a fase en sartén, tamén din de poñer un poquinho de auga para... Vale. Para que non chegue a quedar ese chicloso do que falas. Sí, pero non. Pero non Pero tú a ese extremo non, porque eso xa me pece un extremo, No, a mí no, non, no. a mí non, aos estudios, eso xa me pece de psicópata máximo. Diríache que se o probei en algún momento non me acordo. Entón, no, o sea, nesta situación hipotética, vaso de agua nin nada. O sea, eu chego, teño fame, pum, e xa está, e como eu me pa cama. O sea, sí, sinto. Decepcionei. Pois agora mismo podo dicir que das dúas partes que conformades filloas o que se ve no escenario, que hai outra xente que fomos nombrando hoxe, hai outra xente que non sabemos se son psicópatas ou non, pero neste caso podo dicir, porque son os estudios así, eu non me invento os datos, que o señor Iago é un 25% psicópata, Aceptable. e a señora Paula Estou é mellorando. un 65% psicópata. Bueno, Ostras! casi que celebro, o sea, Sí. pensaba que era moito peor, pero Joder. bueno. Porque Un 6,5, son Os cereais con leite. son 4 Era créditos. mediano. É que toda persona que solo do microondas é un 50%. Sí, no, O o sea, sea, entendamos asumo. que o do microondas é un 50%. No momento en que te vin a cargando con desde, foi como, xa está aquí, fun. Estabas perdida, sí. E última pregunta así máis personal, non sei canto levamos de conversa, al final, bueno, hai un tempiño por aí. Imagínate, non estaba grabando. Sería guapísimo, no, mira, pasume, hai unha conversa que creo que vou ter que volver a gravar porque neste caso está guai porque estamos aí vendo o micrófono, está funcionando a barrita, sube e baja la barrita, maravilloso. Fixe unha conversa con
con alguén que igual teño que volver a gravala, porque hai 25 minutos que o meu micro non se escoita. Caput. Estou aí tentando gravarme as preguntas por Do riba. lado, sí. Que pasa? Que levo xa como 4 ou 5 intentos e queda demasiado mal, porque non se notan as preguntas naturales. Xa. Entón, dentro de que me verá 4 personas ao mellor esa conversa, ou moitas, non o sei, pero para mí é como... O sea, que este caso, polo menos, a priori está aí. De feito, o que estou facendo agora as conversas, normalmente cando acabo, agora non vou poder facer, porque aquí non teño datos de internet, e cando chega a casa, é subilo directamente a YouTube e subilo a un Dropbox, para evitarme medos de que desaparezcan e tal. O sea, que aquí está grabando. Pero antes de pechar, falamos de música, falamos un poquinho desas referencias do disco, falamos así e demais, pero eu quero preguntarvos, no vosso caso, eu creo que non vai a pasar isto, pero quero preguntaros primeiro, que me recomendedes 2, 3 artistas que vos gusten, sexan emerxentes de aquí de Galicia, sexan emerxentes de outros lados, sexan xente que coñecemos todos, influencien ou non, simplemente que te podan gustar e digas, tipo, escoita de isto. Eso primeiro. E despois, se hai algunha canción, algún grupo que digades, boa, recoñecer que escoito isto, a xente vai flipar. Primeiro a recomendación, se despois, para que vayades pensando tamén, se hai algo que a xente poida flipar que escoitedes eso, aínda que non sexa algo que recomendaríades, senón un Sony Selena, por exemplo, de manual, algo dese estilo. Estou pensando, Me vou ir contestando a primeira parte para que logo a ver se podo pensar o de artista, porque eu creo que es que escoito calquera basura, pero que eu o diría, sabes? Non é como que en fillo... Hostia, que raro que este tío que diga que gusta esto. Pero a ver, recomendo, a ver, durísimo, me flipou María Escarmiento, estou enganchadísimo a Nerve Agent, ou Nerve Agent, non sei como pronunciarlo ben, e por tirar algo como rollo, do rollo emerxente galego tal, a mí me mola, e quero que siga sacando cousas, Lacón. A mí... Teño pendiente facer... Hai vainas interesantes aí, me gusta eso. E te contesto a artistas e penso lo raro. Estou pensando. Que eu con estas cosas son moi malas, o sea, debería ter media hora de adelanto para eu ir No, aí. pero mira, estas preguntas que son tamén bastante clichés, é como moi típico preguntar a xente, pero esta sí que me gusta facelo. Me gusta porque creo que cando salga esta conversa xa vai a estar. Estou recopilando desta tempada todos os artistas que recomendades, estou escoitando eu os que non coñezo e estou poñendo unha playlist con 2, 3 cancións de cada artista recomendado e vou facer unha playlist de os recomendados dos invitados, non sei como poñer o nome todavía, pero vou facer unha lista que me mola porque hai cousas, por exemplo, que son máis típicas e outras que non. Entón me mola facer, é moi típica pregunta, pero sempre poden surgir cousiñas, aínda que sexa complicada de responder. Entón vou tirar ao meu pasado antes de estar en Galicia, vou tirar unha artista malagueña que é María Pelai, que, bueno, coñecida, presentouse a Benidorm Fest e tal, Quique M, que coñezo dos micros abertos, e... falta non. E, bueno, estou enganchadísima a Chapel Roan, que non é emerxente para nada, pero bueno. No, moi emerxente non é, pero curiosamente, non tiña por que ser emerxente. Curiosamente, é bastante... é un proxecto moi descoñecido para moita xente, sendo cabeza de cartel ou estando en primeiras liñas de varios festivales. O sea, sí. Non, que decir, esa cosa curiosa, non? Que moitas veces todos pensamos que todo o mundo coñece todo, e incluso cousas que teñen millóns de ointes no mundo, que falas que a xente non ten idea. Para que a xente nos entendamos o difícil que é ser coñecido cando hai xente con millóns de escoitas e hai moito ser humano que non coñece eses proxectos, cando máis outros. É que, por exemplo, estaba pensando, ser cabeza de cartel, ser mítico. Muse, por exemplo, non? Un grupazo que toda a xente sabe quen é Muse. Quizá ti ves o baixista de Muse pola rúa e non... Non me lembro a que artista. Cualquiera deles. Un tempo máis de pensar. Sí, me ven moi ben. Non me lembro que artista é. Vi outro día en Twitter non sei, era un home, creo, que vai a ir a un festival en Portugal, vai a ir a un festival non sei onde. Había un par de periodistas destos que saben mucho e igual non saben unha puta mierda destos a nivel España, aí o deixo, que falaban, dicían dous, que estos é máis cool, non sei que, porque non levan a este, non sei que, tal, e colle a outro, e dicíalles, xa, pero é que vos estades vendo os ointes globales que ten esa persona, sabedes cantos ointes pode ter en España? Sabedes se ese festival pon a esa persona polo que cobra, polo caché que ten, porque ten un caché totalmente
lóxico, ou aparentemente lóxico, se o traemos a un festival aquí, ti tes, co que ibas a pagar ten que ser artista de primeira hora, das 10 da noite, escenario principal. Vos credes que ese artista vai a encher o recinto? E dicía un deles, os tipos este, dicía, no, claro, é que igual é verdad que non é tan coñecido aquí. Pois, joder, É que precisamente eso. esas cousiñas que tal, que? Teño, unha vez dixen isto nunha reunión que tiven con miña xencia, de decir, esto es unha referencia que un artista me tal, risa, levantei risa, que foi cando dixen que me flipaba Elvis Presley. Sí, vale, es algo así. E a xente como rollo, Elvis tal, a ver, porque eu fui un rockerito tal, pero Joder, claro, pero- ahora tú así, ¿sabes? Me esperaba calquera cousa en vez de do puto Elvis. El puto Elvis, para mí el rey. Literalmente el rey. Me gusta moito tamén Johnny Cash, pero me rindo ante el rey, sí, sí. Vou ser sincera, desconectei desa pregunta cando estaba gastando tanta enerxía en pensar na primeira. É que sorprendese. Buah, sí, no meu deste de cantautora, así, intensita tal, o meu grupo favorito de Within Temptation, que son rock sinfónico barra metal, etc. E moitas veces a xente queda como... Ah? Entón, bueno, non é risa, pero... Eu o que digo, xente, sobre todo, o máis importante, escoita de todo tipo de música. Non vos pechedes a nada. Porque hai música para todo, hai música para todos os momentos, hai música que é moi boa por as letras, hai música que é moi boa por a música, por a redundancia, e hai música que é para escoitala de festa, música para bailala, música para chorar, música para cortarse as venas, escoita todo tipo de música. E non hai que ser vergonzoso por nada, porque a única vergüenza é votar a Vox, basicamente. Barra, absoluta Amén. barra. Absoluta barra. Eso, creo que con eso se resume todo. Sí. Rapaces, non sei se... Ya falamos moito tempo, Sí. moito Sí. tempo, se queda algo no tinteiro. Seguramente igual despois o mañán, No, digamos, no. faltan cousas. Solo pero- agradecer que a peña eso, que escoite Súbete ao Eva, o disco. Non dixemos ningún nome de disco en ningún Sí, momento. sí, Súbete sí, ao Eva, sí, vale, sí, vale. sí, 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 E sí, non sí, o vou sí, sí. explicar, que o poñas en los comentarios de onde ven a referencia Súbete ao Eva, porque xa explicamos Digo unha todas. cousa, volvo a repetir, non me gusta preguntar por cousas moi típicas. É unha pregunta que levo tempo dende que vin o título na miña cabeza. E non a quero facer porque non a, o sea, neste caso, xa que diste que a xente poña nos comentarios que diga, poña nos comentarios. E facemos un reto, esperamos uns días de cando salga tal. Que alguén o poña nos comentarios e damos aí un like de Ofi Joas e de Rincón de Daniel. Si non, o acabo pondo o único sitio onde vou decir a explicación do nome do disco tal, que sexa nos comentarios deste vídeo. Eso me gusta. Pasada, quedamos de plazo unha semana. Sí, Unha semana. dende a publicación tal unha semana, vale? Tedes ocasión de ir a Jagger a ver o Sí. directo, volvemos a lembrar, Sala Jagger, Bertel GZ, Filloas en 22. Día en 22. concerto, día 22, en nada. Minutos. Se vedes esto Sí, o 22 minutos, efectivamente. Van a tocar un poquinho máis de 22 minutos, non vos preocupedes. 36. 24 minutos igual, pero van tocar aí un pouquiño. Se o vedes despois dese concerto, os jodéis, pero esperamos despois do concerto para descubrir a canción. Y solo decir que eso, que levamos como, obviamente, toda esta presentación como moita entrevista e tal, pero que vir aquí para nós sempre é diferente. Poder coller unha das cancións e referencia, explicar a tal, e que me sinta escoitado e poder tamén que non sexa un monólogo meu, sabes? En plan, escoitarte a ti e así, creo que sempre mola moito. Eu sempre o direi, a min hai unha persona que me dixo fai tempo e moito me jodeu o comentario, porque primeramente como non te pedimos opinión, pois estou soltando unhas cuantas pollitas hoxe, a verdade. Me encanta. Reparte. Que me dicían, joder, que non podes hacer un programa de máis de unha hora ou subir unha entrevista de 2 horas e que a xente si podo, primeiro, porque fago o que eu quero, e segundo, porque eu, para min, a parte diferencial, dicía ao principio, non de a miña referencia de antes de Broncano, tal, vos non ides ter, nin vos nin nadie, a posibilidade de ir a unha TVG e poder falar largo e tendido. Ides poder ir, ojalá que vos leven a un zigzag, por exemplo, que en el zigzag me parece un programa maravilloso, porque ou Diario Cultural, ou estas cousas, ou Carlos Crespo tamén, Carlos Crespo que tamén fai o programa e ensina a artistas, se fala de vos e demais, pero non ides ter, porque iso é así, a televisión e a radio teñen uns tempos e non se pode facer isto. Entón eu sempre digo, xa que eu son moi diferencial en moitas cousas, o fago moi na miña casa,
eu quero ter unha entrevista como a de hoxe, que pasamos as 2 horas, creo que xa pasamos as 2 horas, pero que haxa posibilidade de que faledes largo e tendido, que a xente despois o vexa en 4 ou 5 partes, me da igual, Sí. pero que teñas esa ocasión de poder falar sen unha cousa de se hai tempo, eu sempre digo, canto tempo teño con vos? O que sexa, pois 2 horas para falar. Por que? Porque quero que expliquedes, quero que teñades un sitio onde falar. E esa persona me decía, es que así nunca vas a llegar a tener éxito. Fíjate, o meu éxito é isto. No, é que total, o O sea... meu éxito é tervos aquí. E isto sona moi romántico. E aparte hoxe, dicía ya Paula, un poquinho, no día que estamos grabando isto, eu psicológicamente hoxe é un día moi duro por moitas cousas. A min isto é unha terapia. Para min facer isto é unha terapia, pero unha terapia porque eu vos coñezo a vos, coñezo os vosos proxectos, teño a sensación de que aporto un poquinho, pero algo aporto que antes non o pensaba, algo aporto. E é como, joder, poder que sexa para vos unha casa, un sitio onde podedes falar con libertad e o que queirades. Queríades explicar as cancións, explicar as referencias, queríades falar das referencias das portadas ou falar, poder explicar quen participa e que xa está, que punto. Eu descubrín que son un pouco psicópata. No, máis psicópata que non psicópata. No, pero que me mola, joder, que que agradezco moito porque aparte neste caso as conversas presenciales mola moito, lóxicamente os meus medios non son os maravillosos, pero son os que teño e creo que quedo bastante guai porque unha videochamada está guapa, pero un cara a cara axuda moito máis, porque ao final cando fago as conversas de videochamada, sobre todo a primeira vez que con alguén que non me coñece, todo o mundo mo di, o sea, todo o mundo, moita xente me dio a cabo e me dijo, que ao final se me pasou outro día unha conversa que está publicada anterior, sí, con o John Deres, un grupo de Estrada, que me dicían ao final, joder, que ao final dixeranme unha hora e estivemos unha hora e media, hora 2 menos 20, que de feito cortei, pero seguimos, sí, no, sigue, porque me dicían, que non sabíamos se íbamos a ser capaces de, nos sentimos tan cómodos que, mira, pues seguimos todo o tempo, pero así cara a cara mola máis porque realmente estamos podendo falar véndonos as caras e vendo as reaccións sin que haxa dúbidas de como estamos e mola e agradecemos a vos que viñedes aquí e que montarades aquí estas cousiñas así máis especial convidar a xente que escoite o disco, que vexa o directo, que estivo Harvey nunha das súas posibles últimas aparicións, tivemos o astronauta en persona, tivemos representación de Marbella na camiseta tamén, tivemos representación do mellor equipo que hai en Vigo e isto son barras tamén, o sea, factores, eso é así, lo siento, factores. Coruxo forever, ata que hai xente do Coruxo que non comulga co Depor, pero non pasa nada, Coruxo mellor que outro equipo que hai ali, que un equipo que vai de Celeste que é unha puta mierda. E xa está, que de verdade, mil gracias a vos por vir e que nos vemos, xente, nos seus concertos. A vos espero volver a vervos nunha entrevista próximamente cando haxa outro disco ou outro día que nos apetezca falar. E como sempre me estou despedindo últimamente, xente, pase o que pase, non olvidedes a música, escoitade música, ir a ver os directos, porque a súa música é un exemplo moi claro hoxe, por exemplo. Podemos ter un día de mierda, podemos ter cousas malas, podemos ter problemas, pero se poden poder vivir as cousas ou revivir ou pasalas con un poquinho máis de humor, que sempre está ben. Os problemas non se van a ir, pero polo menos vamos a un concerto e en media oriña, unha oriña e media, no que os problemas van a desaparecer polo menos nese momento. Xente, que final máis intenso. Ala, adiós. Chao. Chao.